Vale. Bueno, moi bo día a todos e a todas. Estando os 27 diputados e diputadas, vamos a dar comenzo a este pleno ordinario, donde o primer punto da orde do día é a aprobación do borrador da acta da anterior sesión ordinaria do 27 de febreiro. Votos a favor. Queda aprobada por unanimidade. O segundo punto da orde do día é a aprobación inicial do expediente de modificación de créditos número 1/26 do Consorcio Provincial de Pontevedra para a prestación do Servicio contra Incendios e Salvamento. Votos a favor. Abstencións. Queda aprobada pola maioría dos votos dos deputados do Grupo Provincial do PP e do Partido Socialista. Agora, os puntos 3, 4 e 5, vai haber un debate conxunto e logo votamos por punto, que ten que ver co Plan Provincia Extraordinaria 2025, o Plan Extra 2025. Así que o terceiro punto do orde do día é a aprobación inicial do expediente de modificación de créditos número 2/2026. Ten a palabra polo Grupo Provincial do Partido Popular, deputada María Ramallo. Ben, moi bo día a todos e a todas. Vou tratar de unir os tres expedientes, tratando de explicar cada un deles. O expediente de modificación de créditos se refire, inclúe o expediente de créditos extraordinarios por importe de 3 millóns de euros e outro de suplemento de crédito de 1.430.000 euros. Este expediente está motivado pola necesidade de realizar gastos que non se poden demorar e iría repartido coas seguintes denominacións. No de créditos extraordinarios para o Plan Extra, 1.863.490 euros. Para o PAI, o Plan de Actuación Integrada do Valmiñor, que engloba Baiona, Nigrán e Gondomar, con 614.000 euros. Para o PON 2030 do Concello de Soutomaior, que hai que admitilo despois dun recurso, con 395.500 euros, e para a Mancomunidade do Salnés con 250.000 euros. A maiores, co suplemento de créditos extraordinarios, irían incluídas as melloras do Príncipe Felipe por unha cantidade de 120.000 euros. Polo tanto, ese sería, resumido, o expediente de modificación de créditos. Pero o seguinte, o cuarto, isto conleva que teñamos que facer unha modificación das bases reguladoras do Plan Provincia Extraordinaria do ano 25, engadindo e cambiando a base número 5, donde o importe da imputación orzamentaria se incrementaría dos 35 millóns de euros co que saiu este plan extraordinario, con ata chegar a cantidade de 36.953.950,28 euros. É o que hai que modificar en estas bases para poder aprobar o punto 5, que sería a propia concesión das subvencións ao Obeiro do Plan Provincia Extraordinaria do ano 2025, no que me quero parar un pouco máis. Damos paso, polo tanto, xa á resolución definitiva. Resumo a proposta que levo a este pleno para a súa consideración e posterior aprobación, para o que solicito o apoio de todos os grupos. A secuencia dos feitos é a seguinte. O 30 de setembro do ano 25 se aprobaron as bases, o 3 de outubro se publicaron, cunha financiación de 35 millóns de euros, con cargo, efectivamente, a fondos propios do orzamento provincial do ano 25. Se amplía, tal e como veño dicindo no punto anterior, ese crédito en 1.953.950,28 euros a través dun crédito extraordinario e se modifican en consecuencia as bases ata acadar o financiamento de 36.953.950,28 euros. O procedemento foi de concorrencia competitiva. En prazo se presentan as 59 solicitudes posibles. Se require documentación a través de requerimentos a todos os concellos despois do Nadal. Se admiten 57 solicitudes despois das reunións do Comité de Expertos Técnicos e dos informes técnicos correspondentes. Se emite o informe de fiscalización e, unha vez aprobado, se asinará un convenio con cada un dos concellos beneficiarios. Polo tanto, o prazo para executar estas obras é ata 31 de decembro do ano 27 e para justificalas ata 31 de maio do 28.
2018. Polo tanto, proxectos de recuperación de áreas recreativas, humanizacións, regeneración urbana, recuperación de espacio público, sendas, complexos deportivos, mellora de eficiencia enerxética, paseos do litoral e recuperación dunar, edificios multifuncionais, mellora da accesibilidade, rehabilitación do centro de maiores, mellora paisaxística, execución de paseos, mellora no cementerio, na contorna dunha capela, na contorna dunha praia fluvial, da posta en valor dunha área de lecer, mellora de mobilidade rural, do camiño escolar seguro, recuperación do camiño real, posta en valor de recursos naturais e non me estendo máis. En definitiva, obras escollidas polos concellos, con criterios de calidade, sostenibilidade e acondicionamentos que engaden melloras nos usos e servizos públicos que prestamos desde cada un dos 57 concellos. Un plan extra e, polo tanto, unha financiación extra, unha obra que engade valor engadido ao noso territorio, que acomete necesidades existentes, que colabora a que esta provincia, como diría o presidente Sesa, unha provincia extraordinaria, e, polo tanto, eu só podo ter alegría, unha diputación que vai apostar, en definitiva, por facer un investimento importante, onde se financia ata 85, 80, 75 ou 70, dependendo dos números de habitantes, e, polo tanto, creo que dará, sobre todo, un impulso efectivo a esos proxectos de calidade que foron presentados por todos e cada un dos concellos. Polo tanto, o que pido é o apoio por parte dos grupos provinciais a estas tres propostas. Nada máis e moitas grazas. Moitas grazas. Ten a palabra don César Mosquera, do Bloque Nacionalista Galego. Grazas, señor presidente. Bueno, antes de nada, dada a preocupación que parece que lle surdeu ao señor presidente no pleno pasado porque este portavoz se marchou antes, queria dicirlle que chega usted un pouco antes tamén, porque está chegando tarde sistemáticamente a todos os plenos. Entón, agradezo moito. En fin, doume por satisfeito porque lle preocupe a miña ausencia. Pero vamos ao asunto. Vamos a ver, aquí hai unha situación que se debateu neste pleno, debateuse tamén cos portavoces no seu momento, no mandatos pasado e no anterior, que que facemos, que fai esta casa cos plans estes extraordinarios teñan o nome que teñan. Explícome. Se son por concurrencia competitiva, entonces aplíquese a concurrencia competitiva e exíxase que sexan proxectos maduros. Ben, iso leva litixiosidade. Evidentemente que leva litixiosidade. En este caso, a concesión, pois posiblemente xa o Concello de Vilagarcía anunciou que iba a recurrir. Despois a xustiza pode dicir o que diga, xa veremos. De feito, hoxe ven aquí un do Concello de Soutomaior. Ben, pero se non aplicamos iso con rigor, deixamos a concesión que facemos hoxe a 57 concellos, dos cuales 44, ni máis ni menos, queda condicionado a que faltan trámites, 44, o sea, inmensa maioría. Pois queda condicionado, pois, se vai conceder a todos os restantes, e veremos se incluso algún máis de rebote, pois, obviamente, non vamos por esa línea. Sabíamos perfectamente cando se puxo aquí o de que fora por concurrencia competitiva e que os concellos fixeran os proxectos ben, con todos os trámites ben, que estuveran maduros, o concepto de proxecto maduro, que temos debatido, pois entonces habría que pois ir por esa línea. Se se abre a man, entón o lóxico, fago como proposta e pénsena, que se vai ser moi relaxado, entón, en vez de facer un plan extra, collan, reparten entre os concellos, co mesmo criterio que se reparte o plan máis provincia, para investimentos. É moitísimo máis fácil. Non nos metemos en líos de xurados, nin de tribunais, nin de litixio, nin nada. Porque ou vamos por unha vía ou vamos por outra. Se vamos por unha vía de exigir aos concellos que teñan proxectos maduros, cando cheguen aquí, pois resulta que están listos para licitar. O sea, proxecto maduro listo para licitar. Pois, entón exixes. Se non se exixe, o resto é que é absurdo. E se vamos dar a todos, e non vai haber ninguna concurrencia real, pois o lóxico é coller e repartilo, repartir eso entre todos os concellos,
verdad, con mesmos criterios que tal, bueno, todos os concellos do plan máis provincia, máis Pontevedra e Vigo, vaya. Pero, bueno, non, sería moitísimo máis fácil e evitaríamos moitísimos problemas. Ben, son a esas dúas vías. Ora, estamos nunha vía intermedia que non sabemos se exiximos se é concurrencia ou non é, mas que creo que non leva a ningún lado, francamente, porque ou vamos por unha vía, repito, ou vamos por outra. Non? Creo que sería o lóxico e nos evitaríamos pois esa a litixiosidade, non, os pleitos e, aparte, con resultado que sería equivalente na práctica, pois é equivalente ao que sería o que, vamos, como funciona o plan máis provincia, non? O plan ou pos, como se lle queira chamar, non? Entonces, a cuestión de fondo, bueno, pois toda unha serie de tramitacións, resolucións das concesións, non? O expediente de modificación de créditos. Cal é o terceiro? Non, pois... bueno, a prórroga, non? A prórroga, bueno. Pois tamén se dá prórroga ao máis provincias, que quedaría perfectamente susumido. É a proposta que temos que facer, porque, digo, polo ben da funcionamento da institución, polo ben, o sea, lle quitaría ao goberno de pleitos e de líos, e parte de tramitacións, de analizar os proxectos, de facer non sei que, faría moito máis sinxelo, ou se non opten realmente por o que é concurrencia competitiva, que é os que mellor o fagan, non? Evitaríamos maremar, bueno, todo o que saben ustedes perfectamente como sabemos nós. Ben, moitas grazas. Ten a palabra por parte do Grupo Socialista a súa voceira Ana Laura Iglesias González. Moitas grazas, presidente. Moi bo día a todas e a todos. Hoxe queremos expresar con claridade que imos apoiar esta modificación orzamentaria, as tres que se están debatindo nestes puntos conxuntos, e nomeadamente tamén o do plan extraordinario, e facémolos porque, como ben xa expresamos cando se aprobaron as bases, este plan extra non xorde da nada, nin é froito do seu goberno, é en realidade unha continuidade, unha copia, se queremos decilo con todas as letras, dos plans extraordinarios que nos pusemos en marcha cando gobernamos. E decímolo precisamente con moito orgullo, porque fomos nós, o anterior goberno progresista, quenes apostamos por un modelo de cooperación cos concellos baseados en criterios obxectivos, criterios transparentes e xustos. Un modelo que pretendía que todos os municipios, independentemente da súa cor política, teñan dereito a recibir apoio para mellorar os servizos públicos e a calidade de vida da súa veciñanza. Fronte a isto, o que había antes era unha cousa ben distinta, era un sistema caciquil, opaco, baseado en decisións discrecionais e onde as axudas se repartían a dedo en función de intereses partidistas e afinidades políticas. Un modelo injusto que deixaba atrás a moitos concellos simplemente por non ser do agrado de quen gobernaba. E nós fomos quenes cambiamos iso. Pusemos en marcha plans extraordinarios e plans ordinarios que priorizaban a igualdade, a planificación e a autonomía municipal. Plans que daban seguridade aos concellos, que lles permitían saber con cantos recursos contaban e como podían empregalos. Plans que respectaban a capacidade de decisións das administracións locais e que confiaban na súa responsabilidade. E hoxe o que vemos con este plan é precisamente iso, un plan que bebe directamente do modelo que nos implementamos. Por iso digo que o imos apoiar. Pero tamén queremos facer unha reflexión, como ven de facer o señor Mosquera. Resulta canto menos chamativa, por non decir outra cousa, a casualidade de que na concesión destas axudas queden fora precisamente dous concellos gobernados polo Partido Socialista. E claro, neste punto inevitable que me veñan á cabeza os comentarios do señor Cubela, do voceiro do Partido Popular, cando precisamente, igual que agora, houbo informes técnicos que non avalaron proxectos
presentados por algún concello, e decía aquilo de que se nós excluíamos intencionadamente aos concellos e non sei cantas cousas máis. E mira ti por onde hoxe quedan excluídos deste plan extra dous dos concellos gobernados polo Partido Socialista. Daquela, os informes técnicos que avalaban aquelas decisións non lles valían e acusaban ao anterior goberno de excluir por razóns políticas. Así que só decir que esperamos que esta non sexa unha decisión política xusto o ano antes dunhas eleccións municipais para danar a dous concellos que non están gobernados polo Partido Popular. Por certo, un deles, a terceira cidade da nosa provincia, o terceiro concello máis grande, onde vive precisamente o presidente desta deputación e onde supoñemos incluso que se presentará nas próximas listas municipais. Como ben decía o señor Mosquera, resulta moi chamativo que precisamente dous destes concellos queden fora cando a 44 concellos se lles ten todavía que requerir documentación para que se poida facer estes proxectos. Entonces, bueno, nada máis que decir que o tempo dirá quen tiña a razón, nada máis. Ten segundo turno de palabra a deputada María Ramallo, do Grupo do Partido Popular. Se oye. Moi ben, pois moitas grazas. En primeiro lugar, agradecer, eu coido ter entendido que por parte dos grupos se van a apoiar estes acordos, non? Os dous grupos concurren en que non sei se é bo café para todos, se é mellor puntuar. Home, eu penso que despois de varios anos, e sobre todo a experiencia da propia Diputación, efectivamente, xa desde varias legislaturas atrás, no tema dos plans extraordinarios, chamáranse como se chamaran, no tema dos proxectos maduros, no tema de que desde os concellos pero, claro, benvidos á tramitación administrativa. A tramitación administrativa para os concellos é unha vía lenta, é unha vía complexa, é unha vía onde as autorizacións sectoriais tardan, onde a maiores poden pasar moitísimas cousas nas licitacións, onde a posteriori, bueno, pois, en fin, non vamos a recordar aquí o rosario de actuacións que nos pasan a todos, porque bueno, tampouco é a primeira vez que veñen convenios coas cidades de Vigo ou de Pontevedra que efectivamente pois teñen que prorrogarse sí ou sí. O sea, a prórroga vai a estar presente nas nosas vidas, senón cando cheguemos ao punto do PON 2030, pois teremos que acordar esa prórroga, segunda prórroga xa. Pero con isto hai que convivir. O importante de todo isto é que efectivamente vamos aprendendo convocatoria tras convocatoria. Cando quedaron fora concellos que despois presentaron os seus recursos e os gañaron e houve que incluílos, pois nos fixo pensar que o mellor hai que facer un estudio tamén exhaustivo. E tamén lle podo decir que por parte dos concellos se foi mellorando na presentación dos proxectos a ter en conta a calidade dos proxectos, e todos temos, os que estamos aquí, estamos moitos alcaldes, sei de que estamos a falar, temos proxectos en cartera que vamos, en definitiva, tramitando. Pero logo é a casa dos pobres, é dicir, os concellos que non temos máis que estar pendentes de como cofinanciamos, de tratar de aproveitar todos os plans máis provincia que van saindo. A min non me parece que isto se poida asimilar a un plan máis provincia ao uso, que o plan ordinario, que o plan famoso POS, que un plan de obras e servicios, onde temos moitas posibilidades e liñas de actuación. Aquí o que se trata é de apostar por un proxecto importante, un proxecto dinamizador, un proxecto estrutural, e que ese proxecto se evalúe e demais. Non sabe, e con isto finalizo, a pena que me dá a min que tendo recursos económicos como ten a Diputación para poder incluir a todos os concellos, como pasou no primer plan extra, queden fora dous concellos. De verdade que me poño na situación, porque non temos recursos os concellos, nin inda sendo a terceira cidade da provincia, e o sei. É dicir, tendo recursos desde a propia Diputación, cando dous concellos quedan fora, presupoño que con todo o que sabe a voceira do Partido Socialista incluso, de que pode incluso ser o seguinte alcalde de Vilagarcía o presidente da Diputación, porque se nos presentamos era para gañar, pois claro que efectivamente teña lido o expediente e sepa perfectamente por que quedaron fora. Eu por respeto non o vou decir, pero só hai que ler o expediente. En consecuencia, o gallá pudéramos ter
abondado nesa cuestión, porque o objetivo desta Diputación é tratar de beneficiar a cantos máis proxectos estratégicos millor. Nada máis e moitas grazas. Moitas grazas. Ten a palabra don César Mosquera. Sí, grazas, señor presidente. Permítame que unha matización que xa fixen outras veces, legislatura non. Por qué? Porque non legislamos, non é terminoloxía, ten moito máis fondo. Non legislamos, legislan sobre nós. Legislan. E así temos que facer ridículos como temos que facer. Pero, bueno, a ver, aquí o que se quixo facer desde o ano 2015 foi que os concellos fixeran proxectos, os tuveran tramitados e houbera a seguranza de que o ano seguinte ou o ano seguinte iban ter os mesmos recursos, máis ou menos. Polo tanto, se non tiña autorización deixe o ano que ven. Pero cando demos, non sei canto temos nas contas na Diputación, 200 e pico millóns ou 300, unha barbaridade, porque non se dá executado. E para aumentar a execución, o que se pretendía era iso. Ben, ahora, e despois non teríamos por que ter, bueno, aumentamos para que entren todos ou que sexa, cando a maioría do que se deduce do expediente, a inmensa maioría teñen ainda moito que facer. O sea que, bueno, pois esa é a cuestión. Entonces, ou vamos á concurrencia competitiva ou non vamos. Esa argumentación que me está dando de que é diferente, pois non tiña, podemos repartilo cas mesmas bases do máis provincia, pero con uns condicionantes, que sea un solo proxecto, etc. O sea, que non habría ningún problema e nos aforraríamos cantidad de problemas. Con respecto a Vigo Pontevedra, toda a razón do mundo. Toda a razón, é doulla. E máis, o meu criterio aquí, cando era vicepresidente, é que iba que ir atornillando a uns e a outros, a todos, non só aos concellos de menos de 50.000, máis de 50.000, claro que sí, só faltaría, non? Si, que saben que po ano seguinte van ter o mismo, polo tanto, que fagan os proxectos que os maduren, que estén para licitar, bueno, etc. Creo que ganaríamos todos, pero agora estamos nunha indefinición, e se chegan a entrar os outros que metíamos, 3 ou 4 millóns, en vez de un 900, o sea, temos que andar bailando, cando de outra maneira non bailaba, que creo que sería o oportuno. É un debate de fondo, que creo que debíamos dar polo ben do funcionamento desta casa, polo ben da execución, non da execución orzamentaria desta casa, e tamén pola previsibilidade dos concellos. A ninguén se oculta que cando un concello pide unha subvención á Xunta ao Estado, se sabe que o 30 de setembro ten que justificalo, por renuncia o que sea, sabe que non vai ter prórroga. Entón, que fai? Pois deixar os da Diputación po final, bueno, pois a da Diputación porque os outros nos asfixian. Todos sabemos que pasa eso. Bueno, pois había que irlo corrixindo, nada máis. Ben, moitas grazas. Non habendo máis intervencións, procedemos... Sí, unha última intervención e pecha a deputada popular María Ramallo. Perdón, que pensen que iban a intervir. Doulle a razón en casi todo, e perdón polo mandato, que non é legislatura, pero a verdade é que non estou en todo de acordo, señor Mosquera. E neste mandato, cando se presentaron todos os concellos a convocatoria dun plan extraordinario, non foi nos anteriores. Non se presentaban todos os concellos, teño aquí os datos e non vou querer alongar o pleno, non se presentaban todos os concellos, non se presentaban os 59 concellos. Despois, as diferencias do plan máis provincia e dun plan extraordinario é que, efectivamente, hai que cofinanciar, canto máis habitantes, máis cofinanciación. Con que cofinanciamos a maioría dos concellos? Co plan máis provincia. Esa é a nosa realidade do día a día. Que por que tardamos en tramitar? Ahora mismo, por múltiples cousas. Mire, e con isto finalizo. Non sabe o medo que me dá, falando cos concellos, ahora todos os concellos a licitar, se haberá empresas suficientes para executar, se as empresas terán traballadores suficientes para facer as obras, ese é o medo dos concellos. É o medo dos concellos. Que se os outros dos concellos que quedan fora o Gallao recurran e o ganen, están no seu dereito. Ahora ben, por causas obxectivas era
infinitamente imposible poder darllos, porque entonces xa se rompe a baralla, entonces é que non fai falta casi pedir nada para presentarse a un plan extraordinario. Se deron desde a Diputación subvencións para a redacción de proxectos cunha serie de condicionantes e os concellos temos eses proxectos redactados. Polo tanto, esa é o pálpito de por que nas dúas convocatorias neste mandato do plan extraordinario se presentaron os 59 concellos da provincia. Nada máis e moitas grazas. Moi ben, logo, como decía, o inicio do debate destes 3 puntos, o 3, o 4 e o 5, quedan debatidos, e agora vamos á votación individual de cada un deles. O punto número 3, aprobación inicial do expediente de modificación de créditos número 2/26, votos a favor, queda aprobado por unanimidade. Punto número 4, modificación das bases reguladoras do Plan Provincia Extraordinaria 2025, Plan Extra 2025, votos a favor, queda aprobado por unanimidade. Punto número 5, concesión de subvencións ao obeiro da convocatoria do Plan Provincia Extraordinaria 2025, Plan Extra 2025, votos a favor, queda aprobado. Abstencións? Abstención, BNG e PSOE. A ver, votos a favor. Abstencións? Entón, PSOE. A ver, no PSOE hai 5 abstencións e 3 a favor. No. A favor 1, 2, 3. Abstencións 1, 2, 3, 4 e 5. A ver, espera, me he hecho un lío. PSOE a favor. 3 a favor e 5 abstencións. A favor e 5 abstencións. E el BNG? BNG a favor, non? Sí. Os 4. Os 4. Vale. Bueno, pues seguimos. Punto número 6. Votación directamente. Aceptación das novas garantías definitivas constituídas pola empresa ISS Facility Service SAU e devolución das constituídas por Limpiezas CIES SL con extinción da responsabilidade solidaria nos lotes 1, 3, 4 e 5 do contrato do servicio de limpeza dos diferentes centros e servizos da Deputación. Votos a favor. Abstencións. Queda aprobada por a maioría dos votos dos deputados PP e PSOE. Punto número 7. Aprobación da prórroga extraordinaria do Programa Provincial de Infraestructuras e dotacións singulares para a execución da Axenda 2030, Programa 2030. Ten a palabra a deputada María Ramallo, do Grupo Provincial do Partido Popular. Bueno, pois brevemente xa déramos unha primeira prórroga para o PON 2030 e finalizando, bueno, pois a finales deste mes, o que se dá é unha segunda prórroga extraordinaria para o prazo de execución dos investimentos que foron incluídos neste programa PON 2030 ata o 31 de maio do ano 2026 e a súa justificación ata o 31 de outubro de 2026, avisando de que non haberá máis prórrogas. Nada máis, moitas grazas. Non sei se hai algunha intervención ou... Non. Votos. Vamos a votar, entón, o punto número 7, que é aprobación da prórroga extraordinaria do Programa Provincial de Infraestructuras de Dotación Singulares para a execución da Axenda 2030, Programa PON 2030. Votos a favor. Queda aprobada por unanimidade. Vamos agora a votar a aprobación de diversos proxectos técnicos de diversos concellos, 5 puntos en particular, do 8 ao 13. Punto número 8, aprobación do proxecto técnico de actuación, reforma e rehabilitación enerxética piscina municipal Concello da Guarda, presentado polo Concello da Guarda ao beiro do Plan Provincia Extraordinaria, Plan Extra e modificación do acordo do Pleno do 7 de marzo do 25 de concesión de subvención. Votos a favor? Queda aprobada por unanimidade. Punto número 9, aprobación do proxecto técnico de actuación humanización da Rúa Antonio Facorro desde EP 5003 ata Nacional 120 no Concello da Cañiza, presentado polo Concello da Cañiza ao abeiro do Plan
extra e a modificación do acordo do Pleno do 7 de marzo do 25 da concesión de subvención. Votos a favor? Queda aprobada por unanimidade. Punto número 10. Aprobación do proxecto técnico da actuación reurbanización da contorna de Santa Liberata, presentado polo Concello de Baiona ao abeiro do Plan Extra e a modificación do acordo do Pleno do 7 de marzo do 25 de concesión de subvención. Votos a favor? Queda aprobado por unanimidade. Punto número 11. Aprobación do proxecto técnico da actuación Humanización Prolongación Antonio Palacios, presentado polo Concello de Porriño ao abeiro do programa REAPOM e a modificación do acordo do Pleno do 28 de marzo do 25 de concesión de subvención. Votos a favor? Queda aprobado por unanimidade. Aprobación do proxecto técnico, punto 12, perdón. Aprobación do proxecto técnico de actuación, humanización da Rúa Escola de Tiro Naval Janer e mellora da accesibilidade da finca de Briz, presentado polo Concello de Marín ao abeiro do Plan Provincia Extraordinaria. Votos a favor. Queda aprobado por unanimidade. Punto número 13. Pasamos á votación do mesmo tamén directamente, que é unha aprobación do proxecto da Estrategia Innovadora Transfronteiriza para a protección de castiñeiros ante desafíos climáticos e biolóxicos, aprobado na sexta convocatoria do Programa de Cooperación Interreg 6 a España-Portugal, do POTEC 21-27. Votos a favor? Queda aprobado por unanimidade. Agora, os puntos 14, 15 e 16, ao igual que os que comentábamos antes do Plan Extra, vamos a debatilos, vamos a debatir estes 4 puntos e votación individual en cada un dos 4. Así que damos, entón, punto 14, aceptación da senda FEDER concedida ao proxecto PAI Valmiñor 15 minutos no marco da convocatoria para a asignación de senda financeira FEDER aos plans SEDIL. Ten a palabra, por parte do Grupo Popular, o deputado Jesús Vázquez Almuña. Moi bons días, presidente, señores diputados. É un paso máis de o que xa aprobamos aquí, que realmente o PAI do Valmiñor, que aprobou unha financiación europea presentada pola Diputación, porque en principio xa se había adelantado a estas convocatorias de axudas a Diputación a facer o estudio de reservas funcionais da provincia de Pontevedra, donde a área funcional de Baiona, Gondomar e Nigrán conseguiu a máxima puntuación. A partir de aí se traballou no desenrolo dese PAI e presentándose, como sabendes, a estes fondos europeos. En este momento o que vamos a aprobar son os convenios que marcan a senda financiera da Diputación e dos concellos xunto ca os fondos que, como saben, tamén son en torno a un 60%. Aunque se había pedido, en principio, uns 10 millóns de euros de presuposto, o orzamento aprobado finalmente foi de 7.275.000. A axuda FEDER é de 4.365.000 e, por tanto, a cofinanciación por parte da Diputación é de 2.910.000. E os concellos, ese mismo 20% repartido entre eles tres. Hoxe, por lo tanto, o que vamos a apoiar é, en primer lugar, o que é a cofinanciación da Diputación e despois os tres convenios con cada un dos tres concellos. Como saben, aí tamén hai proxectos que son de cada un dos concellos e despois hai outros proxectos que son comarcais. En todos eles va a ser a Diputación a que saque a licitación de todos os proxectos. Por lo tanto, agradecer ao presidente da Diputación haber primeiro pensado como área funcional o Valmiñor e agora esta senda financiera que é importante porque nos va a permitir desenrolar proxectos por primeira vez, creo que moitos anos. Por iso quero agradecer ao alcalde de Gondomar, ao alcalde de Nigrán, á corporación, aos funcionarios e tamén a asociacións de todos os concellos o traballo realizado para chegar a este punto e que ahora podamos iniciar xa a licitación dos proxectos. Moitas gracias. Moitas grazas. Procedemos á votación dos 4 puntos. Individual, o número
14. Aceptación da senda FEDER concedida ao proxecto PAI Valmiñor 15 minutos no marco da convocatoria para a asignación de senda financiera FEDER aos plans EDIL. Votos a favor? Perdón? Sí. Así que o punto 14 será aprobado por unanimidade. Punto número 15. Convenio de colaboración entre a Diputación Provincial de Pontevedra e o Concello de Nigrán no marco do Plan de Actuación Integrado Valmiñor 15 minutos o abeiro da convocatoria para a asignación da senda financeira FEDER aos plan EDIL. Votos a favor? Queda aprobado por unanimidade. Punto número 16. Convenio de colaboración entre a Diputación Provincial de Pontevedra e o Concello de Gondomar no marco do Plan de Actuación Integrado Valmiñor 15 minutos o abeiro da convocatoria para a asignación da senda financeira FEDER aos plans EDIL. Votos a favor? Bueno, olvidábamos do 17, deixábamos sin convenio a Baiona. Pero, punto número 17. Convenio de colaboración entre a Diputación Provincial de Pontevedra e o Concello de Baiona no marco do Plan de Actuación Integrado Valmiñor 15 minutos o abeiro da convocatoria para a asignación da senda financeira FEDER aos plans EDIL. Votos a favor? Queda aprobado por unanimidade. Pasamos ao punto número 18, que é a aprobación inicial do proxecto construtivo variante na EP 0503 entre o PK 160 ao PK 2300, Concello de Moraña. Exposición pública do proxecto. Ten a palabra o voceiro deputado do Grupo Provincial Partido Popular, Jorge Cubela. Bos días. No exercicio das súas atribucións, a Diputación de Pontevedra ten como obxectivo a salvagarda da seguridade das persoas e a mellora da mobilidade peonil. Con este obxectivo propónse a eliminación do tráfico de tránsito na estrada provincial EP 0503, a seu paso polo núcleo de Rebón, no Concello de Moraña. A actuación principal consistirá na apertura dun novo treito da estrada entre os puntos kilométricos 1.060 e 2.300, consistente nun vial de 2 carrís con dobre sentido de circulación, de ancho de 3 metros, beiravías de ancho mínimo de 50 centímetros e cunetas transitables de 1,25 metros de ancho, e camiños para dar servizo aos predios lindeiros cun ancho total de 2 metros. O orzamento das obras proxectadas ascende a 1.612.689 euros con 11 céntimos. Unha vez levada a cabo a tramitación das autorizacións sectoriais correspondentes, así como informe de supervisión por parte do Servizo de Infraestructuras e Vías Provinciais, procédese ao trámite da aprobación do proxecto segundo disposto na normativa vixente. Os terreos necesarios para realizar a obra xa foron obxecto de expropiación, polo que a titularidade dos mesmos é da Diputación de Pontevedra. Entre as propostas de acordo, primeiro, aprobar inicialmente o proxecto constructivo desta variante, cun orzamento de 1.612.689 euros con 11 céntimos, expoñer ao público o proxecto constructivo por medio de anuncio na sede electrónica da Diputación e no Diario Oficial de Galicia, no tabuleiro de anuncios do Concello en 2 diarios dos de maior circulación da provincia, para os efectos de reclamacións polo prazo de 30 días hábiles. Someter o presente proxecto a informe das administracións territoriais afectadas polo ámbito de actuación polo prazo de 30 días hábiles. Nada máis, presidente. Moitas grazas. Ten a palabra do Bloque Nacionalista Galego, don César Mosquera. Grazas, señor presidente. Esta variante ten unha longuísima traxectoria, non? Debe vir polo menos de hai 15 anos ou hai 14, non? De feito, están feitas expropiacións e demais, non? E aquí hai un problema que está sin resolver, verdad? Porque no seu momento, creo que incluso estuvo axudicada a obra, ou estaba en trámite de axudicación, non me acordo exactamente, e resulta que non tiña autorización de patrimonio. Temos que recordar que pasa moi perto de unha capela románica do século XII, San Pedro de Rebón, e que atravesa un regato e, aparte, o sitio non é fácil, non é nada fácil. De feito, pois hai sitios en que van viaductos de 9 metros de alto, e cousas así, non? Ben, e agora tráisenos a pleno, e que eu sepa, menos que ustedes me poden decir o contrario,
acaba de decirlo na resolución, está no informe de intervención, é que sigue faltando o informe de Aguas de Galicia, o informe favorable de patrimonio. Ben, no seu momento, digamos, estudaron alternativas, non foron aceptáveis para o Concello de Moraña, e, bueno, pois se non son aceptadas para o Concello, pois pódense buscar outras, pero seguimos co mesmo problema, non? Que non están as autorizacións despois de 2 anos e medio, e vamos a ver en que remata, a ver se volvo outra vez a ter o mesmo problema. O impacto, en principio, é bastante tal. E despois hai outra, dado como é o terreo que se demais, francamente, me parece que queren facer algo que non se pode facer por eses cartos. Facer algo realmente, vamos, en fin, que sea respetuoso co territorio, que non teña impacto, tal, que sea francamente viável, non? Que teña cos criterios que se utilizan hoxe, pois moi barato, me parece. O callá, non? Que a Diputación gaste o menos posible en facer, pero pasa de 1 kilómetro con viaductos, con obras de fábrica potentes, e claro, despois topámonos con que as características técnicas son relativamente pobres, sobre todo para a contorna na que se atopa, que é unha contorna extremadamente delicada. Repito, creo que, se se quería facer esta vía, xa digo que creemos que é moi delicado como para tirar para diante así como así, pois, polo menos que teña esas autorizacións, non? Se as ten, pois dígasenos, pero no expediente non consta todo o contrario, que non as ten. A ver se vamos a volver, que xa pasou en outras vías, a ver se vamos a volver á situación de hai, pois, 11 anos ou 12 ou 13, na que se tirou para diante e, ao final, despois, hubo que tirar para atrás, porque non tiña esas autorizacións e, incluso, a perspectiva é que iban ser negativas, non? Ben, por parte do Grupo Socialista, ten a palabra o deputado Gregorio Luís Agís Gómez. Sí, bueno, está todo prácticamente dito. O que nos chama a atención, efectivamente, é a falta de autorizacións sectoriais, pero, ao mesmo tempo, dá a sensación de que un proxecto que non parece que teña moita intención de levarse a cabo, non? Evidentemente, nós estamos a favor, votamos a favor, pero parece máis un acto publicitario de unha obra que non se ten a intención de levar a cabo, moito máis que unha obra real. Non hai moitos elementos neste expediente que nos levan a pensar que se trata precisamente deso, dun acto publicitario ou un acto de campaña. Gracias. Ten a palabra voceiro do Grupo Popular, deputado Jorge Cubera. Moi ben, o que hai que deixar claro é que esta é unha aprobación de proposta de trazado que vai ser sometido a información pública e, polo tanto, se os organismos oficiais non din o contrario, manifestan ningún tipo de reserva, será aprobado definitivamente para poder pedir as autorizacións sectoriais definitivas ao proxecto. Que tería feito eu se estuvera no lugar da oposición neste punto, neste pleno, neste día, tratando a estrada provincial no lugar de Rebón, no Concello de Moraña? Calarme. Para meterse nestos xardíns era mellor non botar auga, porque, miren, antes asistimos a un punto onde 2 concellos pois van quedar excluídos do segundo plan extraordinario promovido polo presidente da Diputación e o Goberno provincial, que son Vilagarcía e Cambados, e que quedan excluídos claramente por falta de comprensión lectora, non hai ningún outro motivo, non son os mesmos casos que os que padeceron os concellos, as veciñas e os veciños de Sanxenxo, de Rodeiro, de Porriño, de Soutomaior, etcétera, que tuveron que ir a un contencioso administrativo para hacer valer os seus dereitos en plans extraordinarios con outros nomes de moita menor cuantía que os nosos, para que se demostrara que os comités técnicos naquel momento pois si recibían instruccións políticas. Polo tanto, por que digo todo isto? Porque 11 anos despois temos que ver o cuajo do grupo do BNG e do Partido Socialista nesta corporación
falando dunha estrada provincial que paralizaron absolutamente durante os seus 8 anos de goberno, foi parte daquel compendio de 6 estradas que, por ser gobernos municipais do Partido Popular, paralizaron con total osadía, sin mover un só papel despois, porque non se fixo prácticamente ningunha des que paralizaron, e ora este goberno, 11 anos despois, os que volve por a máquina a funcionar como fixo un goberno do Partido Popular no ano 2015 para dar solución a unha estrada de fai moitas décadas, que queremos adaptar ao século XXI e conceder cos mesmos dereitos e garantías aos veciños do Concello de Moraña unha estrada á altura do século XXI. Polo tanto, parécenos moi ben que lles guste o proxecto e este expediente, pero neste punto, hoxe, o máis doado e políticamente o máis estratégico era non dicir nada, señores do PSOE e do Bloque. Moi ben, moitas grazas. Ten a palabra don César Mosquera, BNG. Sí, grazas, señor presidente. Ben guerrilleiro hoxe o señor Covela, igual por eso non lle deixaron falar nos anteriores puntos, para que salieran por unanimidade, non? Porque, a ver, é que a historia é a historia, E ustedes no ano 15, xa pasadas as eleccións, e sin faltando trámites esenciais, adxudicaron certas obras que non se podían executar. E o que está dicindo, se quere dicir o de Vilanova, resulta que había un escrito do alcalde dicindo que estaban a disposición os terreos e un escrito da Comunidade de Monte dicindo que non os cedían. Non, está no expediente, mire, por favor, está no expediente, anda. Quer dizer, as cousas son como son. E a todos e cada un dos que de tal si ofreceron alternativas. A máis, por exemplo, máis clara, que me acordo agora, foi o Concello de Sanxenxo que se modificou o proxecto, aceptou, non quedou infinitamente mellor do que estaba previsto e adxudicado. E os outros, igual, e a Moraña, igual. Vale? Iso non é certo, sabe perfectamente que non é certo. E a Meis, non me acordo exactamente cal eran todos, pero iso non é certo. Creo que, por un lado, din que fixemos un plan obxectivo e incluso lle adxudican este grupo o facer un plan obxectivo, non? O plan concellos, e por outro lado din que usamos e tal. Non é certo. Saben ustedes perfectamente que non é certo. E este en concreto non tiña as autorizacións e máis consultouse e a resposta de Patrimonio foi furibunda. É dicir, nin de broma vamos a autorizar isto. Vale. Eso foi o que pasou. Entón, que querían? O sea, que fixemos unha obra en contra do criterio de patrimonio e demais. Que querían? Ofrecernos alternativas. Ben, volven outra vez a retomalo. Retómeno, non vamos a votar en contra, vamos a abster. Agora, por que non pediron a autorización de patrimonio? Que tuveron tempo. Por que non a pediron? A ver, vamos proceder a unha aprobación que resulta que igual chega o informe de patrimonio e di imposible, non se pode facer. Hombre, pedirano antes e evitábamos este lío. Entón, bueno, as cousas foron como foron. E non invente. Ora resulta que o mismo señor Covela, que se vai un pouquiño, como din agora, se va a la olla. Hombre, de verdad, o sea, que resulta que os mismos técnicos que constituían a comisión para valorar os proxectos seguían instrucción nosas, súas non as siguen. Home, por favor, son os mismos, non lle falta o respeto, caramba. Non lle falta o respeto. De verdad, son os mismos. Exactamente os mismos técnicos de antes, os de agora e máis os de antes do 15. E resulta que solamente atendían criterios políticos cando estábamos nós. Manda narices, non lle falta o respeto. Poderonse engañar, que non é certo, que nos engañaron. Bueno, o xudgado, non se me agarra eso porque sabe perfectamente que non é certo. Bueno, moitas grazas. Ten a palabra Gregorio Luís Agís Gómez, deputado socialista. Presidente, se trata precisamente dun proxecto alternativo, tremendamente ambicioso, digámoslo así, ou pouco viable. De feito, vostedes, no tipo de tramitación que fan, en a falta de autorizacións sectoriais, en a aprobación do propio proxecto, como se ten dito, con cuantías claramente inferiores ás necesarias para desenvolver ese proxecto alternativo,
non teñen moita intención de facelo, esa é a sensación que eu teño, e o quero deixar claro. Parece un acto publicitario, insisto. Logo, como esa alternativa non era viable, se buscou un proxecto alternativo que poñía e melloraba o vial existente, o trazado actual. E parece ser que ese proxecto non lle interesou moito ao Concello, porque durante moito tempo estivemos esperando as cesións e incluso que solicitaran a expropiación e non o estimaron oportuno. E con respecto á aprobación dos proxectos que fan vostedes referencia, o que non poden pretender, porque por moito que o repitan, non deixa de ser falso, é aprobar os proxectos en tempo récord cando perden as eleccións, sen a documentación precisa e sen un mínimo de documentación técnica que poda garantir esa aprobación, evidentemente vostedes saben o que hai. É dicir, aprobar no tempo de desconto os proxectos cando perden as eleccións para cumprir ou darlle satisfacción aos alcaldes do Partido Popular é un acto pouco non xa democrático, senón que ademais roza a corrupción e o caciquismo. Polo tanto, non o mencione, porque cada vez que o fai, e o fai en moitas ocasións, o que fan é poñerse en evidencia co seu modo de operar e de actuar e co súa forma de tratar a uns concellos e a outros. Moitas gracias. Remata o turno de intervención, deputado Jorge Cubela, Partido Popular. Acaba de ser calificado este proxecto como un proxecto moi ambicioso. É así, é un proxecto moi ambicioso. Por iso, o recuperamos en moitos dos termos nos que o anterior goberno do Partido Popular nesta casa se materializou nun proxecto técnico, nunha proposta que é coa construción dunha variante. A vostedes non lles gustaba a variante cando gobernaban e quedou nun caixón. Por qué? Porque era unha das conditio sine qua non do Concello, do lexítimo goberno de Moraña, para levar a cabo esta reforma. O que é necesario, o que quere a veciñanza de Rebón e de Moraña, o que necesita a seguridade viaria neste lugar, neste territorio, con esta plataforma, é acometer este proxecto. Por iso é moi importante tamén explicar isto e facer política comparada, porque hai un goberno presidido polo presidente Luís López que si vai a facer un esforzo económico fundamental e importantísimo no Concello de Moraña para atender unha petición histórica. Se a anterior proposta se pon de excusa polos organismos sectoriais que tiñan que emitir os seus informes e quixeran, esta obra xa estaría feita. O problema é que nin vostedes asumían as demandas dos veciños e das veciñas de Rebón, nin do goberno de Moraña, nin gastar a partida que hoxe, con esta proposta de trazado, vai a acometer o actual goberno da Diputación. Esa é a diferencia e os veciños de Moraña, porque este pleno se está a gravar, deben sabelo. Máis nada, presidente. Moitas grazas. Procedemos á votación do punto número 18, que é a aprobación inicial do proxecto construtivo variante na EP 0503 entre o PK 160 e o PK 2300, Concello de Moraña, exposición pública do proxecto. Votos a favor? Abstencións? Queda aprobado pola maioría dos deputados do Partido Popular e Grupo Socialista, abstención do BNG. Punto número 19. Entramos en capítulo de mocións. Unha primeira, moción do Grupo Provincial do Partido Popular para instar ao Goberno de España a que adopte de inmediato medidas extraordinarias para evitar o impacto do incremento de custos enerxéticos que está a producirse nas actividades do sector primario. Ten a palabra don Jorge Cubela. Grazas, presidente. No importante momento xeopolítico e económico que estamos a vivir, o sector primario constitúe un piar fundamental da nosa economía, tanto pola súa contribución á produción de alimentos como polo seu papel esencial na vertebración territorial, na fixación de poboación no medio rural e no mantemento de actividades económicas estratégicas como son a agricultura, a gandeiría e a pesca. A escalada do conflito armado en Oriente Medio está a xerar importantes consecuencias económicas a escala global, especialmente nos mercados enerxéticos. O encarecemento do petróleo e da enerxía
están a provocar un efecto directo sobre numerosos sectores productivos, incrementando de maneira notable os custos de produción. O sector primario está a ser un dos máis afectados, unha vez máis, por esta situación, debido á súa elevada dependencia da enerxía e polo incremento dos custos. As organizacións profesionais destes sectores advertiron de que o encarecemento do combustible, especialmente do gasóleo agrícola e pesqueiro, está a disparar os custos de produción. No caso do campo, segundo estimacións do sector, tanto o gasóleo agrícola como os fertilizantes supoñen xa, no conxunto do Estado, máis de 41 millóns de euros adicionais cada semana. Este incremento prodúcese, ademais, en plena campaña de abonado e de cultivo, un dos momentos do ano nos que o consumo de fertilizantes é moito maior, o que multiplica o impacto económico sobre as explotacións agrarias. Por outra banda, o sector pesqueiro tamén se ve gravemente afectado, xa que o incremento do gasóleo pesqueiro repercute directamente nos custos de explotación da frota, reducindo a rentabilidade dunha actividade esencial para comunidades como a nosa, onde a pesca constitúe un dos piares económicos e sociais nos concellos do litoral. A gravidade de ambas situacións prodúcese ademais nun contexto no que agricultores, gandeiros e pescadores teñen unha capacidade moi limitada para trasladar estes incrementos de custos ao prezo final dos alimentos, o que pon en risco a viabilidade de moitas explotacións. A pesar da magnitude do problema e das advertencias trasladadas polas organizacións agrarias e pesqueiras, ata o momento non se presentou un verdadeiro plan específico por parte do Goberno de España destinado a minimizar o impacto inmediato desta crise internacional sobre os custos de produción do sector primario. Calquera medida que o Goberno central adopte para paliar as consecuencias que o conflito do Oriente Medio está a provocar na economía das familias e das empresas galegas será unha boa nova, pero haberá que agardar a ver se se aproba finalmente no Consello de Ministros para coñecer a súa dimensión e alcance real. Ademais, ese paquete de medidas debería estar consensuado coas comunidades autónomas, tal e como xa reclamou a Xunta de Galicia logo do encontro celebrado cos clústeres dos sectores máis perxudicados polo conflito. Polo que, dende o Partido Popular de Pontevedra, reiteramos que é completamente necesario adoptar medidas urxentes de carácter fiscal e económico para aliviar o impacto da suba de prezos sobre os sectores productivos, como poden ser impulsar rebaixas fiscais no IRPF, reducións do IBE da enerxía e eliminación de determinados impostos enerxéticos, co obxectivo de reducir, aínda que sexa temporalmente, a presión económica derivada da actual crise enerxética. Por todo iso, o Grupo Provincial do Partido Popular na Diputación presentamos a seguinte proposta de acordos. Instar ao Goberno de España que adopte de inmediato medidas extraordinarias para evitar o impacto do incremento de custes enerxéticos, derivado do conflito en Oriente Medio que está a producirse nas actividades do sector primario galego, agricultura, gandería e pesca. Solicitar axudas directas extraordinarias para agricultores, gandeiros e pescadores, destinados a compensar o incremento do gasóleo agrario e pesqueiro, bonificacións ou reducións fiscais e liñas de financiamento preferente e avais públicos para explotacións agrarias, gandeiras e pesqueiras afectadas polo aumento dos custos. Instar a Xunta de Galicia a complementar, no ámbito das súas competencias, estas medidas mediante os apoios específicos destinados a garantir a viabilidade das explotacións agrarias, gandeiras e pesqueiras do sector primario galego. Gracias, presidente. Ten a palabra. Non hai intervencións. Voceira do socialista, Ana Laura Iglesias. Grazas, presidente. O primeiro que vou principar por decir é que a mellor medida para evitar o impacto da guerra é precisamente opoñerse a esta guerra. E o Partido Popular non é un exemplo de opoñerse nin a esta nin a ningunha guerra, nin a de Irán, nin a de Gaza, nin no seu día a guerra de Irak. O Partido Popular en todos estes conflitos estivo cos que tiraban as bombas e causaban un enorme custe en forma de vidas humanas. Aínda non nos recuperamos do seu silencio no conflicto de Gaza, no que morreron máis de 30.000 nenos e nenas, e agora estamos soportando aínda o seu silencio coa guerra de Irán. Ou se prefiren a última guerra deste dúo catastrófico formado
por Netanyahu e polo señor Trump. Porque primeiro Feijóo opinou unha cousa, logo calou e agora nin se sabe o que pensan. Todo pola obsesión que teñen ao poñerse a decisión valente de Pedro Sánchez que encabezou ou non a guerra en Europa e no mundo e cando Feijóo deuse conta de que todo o mundo comenzaba a virar menos el, quedou totalmente descolocado. Así que, sí, repitan comigo, Pedro Sánchez ten razón, por moi duro que lle resulte admitilo. E facer oposición con simple principio de decir o contrario que Pedro Sánchez lévaos a este tipo de problemas. Agora están metidos ata o cogote nas guerras xenocidas de Netanyahu e de Trump, porque non lles quepa ningunha dúbida a ninguén. Se hoxe estivese gobernando o Partido Popular no Estado, hoxe España estaría inmersa nunha guerra que só traería dor e desgraza como a que nos truxo a guerra de Irak. En segundo lugar, vou dicir que esta moción chega, como todo o que fan vostedes, tarde, tardísimo, porque o Goberno de España xa actuou. Saben quen non actuara no momento no que presentaron esta moción? A Xunta de Galicia. Así que, polo tanto, o mellor sería que a retiraran. Eu, de feito, pensei que a iban a retirar, porque o que piden xa está feito. Agás que queira mantela para dirixirse exclusivamente á Xunta de Galicia, que non parece moi probable. E como se ve que non se enteran, anúnciolles que o BOE do 21 de marzo pasado xa publicou o Real Decreto Lei de medidas urxentes para mitigar o impacto económico da guerra de Irán. Un plan que moviliza 5.000 millóns de euros e que onte mesmo foi convalidado no Congreso dos Deputados e das Deputadas. E saben quenes foron incapaces de votar a favor deste decreto lei? O Partido Popular, para sorpresa de ninguén. Vostedes abstuvéronse ante a evidencia de que o decreto ia sair adiante porque xa contaba cos apoios necesarios. Cobardía marca Partido Popular. E para que a xente coñeza, voulles relatar algunha das medidas as que vostedes non apoiaron. Dos 5.000 millóns de euros, 877 millóns están directamente destinados ao sector primario con medidas como a axuda extraordinaria para gasóleo agrícola de 20 céntimos, un crédito extraordinario para financiar esta axuda ao gasóleo agrario que alcanza os 52 millóns de euros ampliables. A axuda extraordinaria polo aumento do custe de fertilizantes de entre 22 euros hectárea e 55 euros hectárea. Segundo tipo de cultivo, axuda de ata un máximo de 5.000 euros. Axuda compensatoria a armadores de buques pesqueiros por combustible de 20 céntimos o litro, máximo de 200.000 euros por buque e 400.000 euros por armador. Exención da tasa da pesca fresca, unha exención total por 3 meses. Ampliación da liña de créditos ICO, MAPA e SAECA de 225 millóns de euros. Ampliación da vais seca de 75 millóns de euros. Axudas específicas de 25 millóns de euros para sectores especialmente vulnerables como o sector lácteo. E, ademais, destas axudas específicas para o sector primario, outras máis xerais de alivio fiscal para toda a poboación. Para iso que se deu en chamar o escudo social. Reducción do IBE do gasóleo e da gasolina ata un tipo do 10%. Reducción do IBE da electricidade ao 10%. Reducción do IBE ao 10% do gas natural, dos briquetas e dos peles. Rebaixa ao mínimo legal permitido pola Unión Europea do imposto especial de hidrocarburos. Prórroga dos descontos do bono social eléctrico e aumento da axuda mínima, garantía de non interrupción do corte de suministro de auga e luz a usuarios vulnerables, deduccións do 15% no IRPF pola compra de vehículos eléctricos ou enchufables, deduccións do 20, 40 ata 60% no IRPF para aquelas persoas que realicen reformas de rehabilitación e mellora de eficiencia enerxética e un longo etcétera que non me daría máis o tempo para seguir relatándoles. E mentres o Goberno traballa, a que se dedicaron vostedes? A que se dedicaron vostedes, máis que a poñer pedras nas rodas, paus nas rodas, para evitar que isto non salira? E veñan agora aquí con esta moción inexplicable. Vaya rematando, ten o segundo turno de intervención. Segundo turno que ten a palabra deputado popular voceiro Jorge Cubela. O Bloque non di nada. Pois ímolo dicir nós. Mire, señora Iglesias, consideramos completamente insuficientes as medidas do decreto anticrise do Goberno para evitar o suposto impacto do incremento de custes derivados da guerra de Irán. Reclamamos máis axudas para os sectores máis afectados e tamén para as familias.
A escalada do conflito en Oriente Medio está a xerar importantes consecuencias económicas a escala global, como dicía antes, especialmente nos mercados enerxéticos. O encarecemento do petróleo, non foi falta recordarlo, e da enerxía, está a provocar un efecto directo sobre numerosos sectores productivos e de milleiros de familias. E repito, as medidas anunciadas polo goberno do que vostede defendía antes son claramente insuficientes e, ademais, non son capaces nin de copiar en condicións as presentadas polo Partido Popular. Aceptaron rebaixar o IVA da enerxía e rexeitaron dúas. Rebaixar o IRPF e non prolongar o uso das centrais nucleares. Nos propoñemos unha deflatación do IRPF para dar máis poder adquisitivo aos cidadáns, que tanto precisan nestes momentos. É preciso tamén a rebaixa do IVA nos produtos frescos. E insisto, é absolutamente necesario que se actualice a tarifa do IRPF axustándoa á inflación, que se protexa tamén as familias e que melloren a deducción por fillo. Os datos confirman que as medidas do Partido Popular para actualizar o IRPF e baixar os impostos enerxéticos son as correctas, porque o deterioro vén de moito máis atrás. As familias son as grandes esquecidas e sacrificadas do seu partido no goberno. Protexan os nosos cidadáns que tamén o están pasando moi mal pola suba dos prezos. Pero cando España máis necesita un goberno que goberne, a guerra de Irán puxo de novo en evidencia que o que temos é un desgoberno absoluto. A guerra debía ser o estímulo para sacar adiante uns presupostos con solucións e é a enésima excusa para renunciar a eles. Tomen exemplo da xestión da Xunta, xa que tal e como anunciou o presidente Alfonso Rueda, o Consello da Xunta aprobará a vindeira semana un plan de 150 millóns de euros para os sectores máis afectados e para todos os cidadáns, que incluirá axudas con créditos rápidos para as empresas que están sofrindo pérdidas, así como axudas para os sectores primarios, agrícola e marítimo, para os transportistas debido ao aumento dos prezos do combustible, e se adiantarán o pago de pensións non contributivas e a risga. O que se suma que Galicia estará contribuindo con máis de 120 millóns de euros a financiar as decisións adoptadas para mitigar as consecuencias do conflicto en Oriente Medio. As medidas impulsadas polo Goberno céntranse exclusivamente na reducción do IBE e dos impostos especiais que gravan os carburantes, a electricidade e o gas. E estes tributos están parcialmente cedidos ás comunidades autónomas, o que implica que a menor recadación derivada destas rebaixas fiscais repártese entre o Estado e os territorios das comunidades autónomas, polo que Galicia, debe dicirse, perderá máis de 120 millóns nos seguintes meses polas medidas do Goberno ante a guerra de Irán, e por riba, sen ter sido nin consultado coas comunidades autónomas. Gracias, presidente. Grazas. Ten a palabra don César Mosquera do Bloque Nacionalista Galego. Sí, señor presidente, xa que o señor portavoz do PP parece que votan menos que falemos, pois vamos a falar. Pero é que nós temos confianza na xente que nos representa en Madrid, tanto no Congreso como no Senado. Non temos por que vir aquí a repetir o que se di. Hombre, creo que hai streaming, non? Creo que os plenos do Congreso, as comisións e tal, transmítense por streaming. E, polo tanto, bueno, pois mirámolas e sabemos o que di cada quen. Parece que ustedes non se fía o que teñen ali, ou en Santiago, visiblemente, entón veñen aquí a repetirnos o mismo. Mire, quere que lle diga unha cousiña? Mire, deixe de chamarlle conflito e guerra. É unha agresión imperialista como unha catedral. Iso é o que é. Iso é o que é. Conflito. Claro que en conflito está morrendo xente. Agora, ustedes sempre se alinean co imperio e despois veñen estas consecuencias. Fixérono sempre. Iso é o que realmente está tendo consecuencias, verdad? Estarían ustedes aplaudindo cas orellas, xa están, con esa agresión, sé que non tuvera consecuencias económicas aquí. Pero, bueno, non se trata, o debate non vai deso. Por lo tanto, sigan debatindo, sigan facendo un Parlamento bis aquí, ou un Senado, un Congreso, non sei exactamente, en fin, deben ter un trauma de non estar ali, ou non se fían da xente que teñen ali para defender o seu posicionamento. Ten a palabra voceira socialista, deputada Ana Laura Iglesias González.
Grazas, presidente. Mire, señor Cubela, di vostede que estas axudas son insuficientes. Gustaríame saber cantas axudas aprobou o seu goberno de Aznar cando nos meteron na guerra ilegal de Irak. Gustaríame a mí saber cantas, porque miren, si son boas estas axudas, que non se atreveron nin a votar en contra delas no Congreso, nin se atreveron a votar en contra, porque volvemos a recordarlles que ante esta guerra que está a ter consecuencias directas na vida da cidadanía, o Goberno puxo enriba da mesa un paquete de medidas precisamente para protexer a maioría social do noso país. Un decreto que axuda a xente e busca responder ao interese social nun momento excepcional. E o que fai o principal partido da oposición, en lugar de actuar con sentido de Estado, opta por rexeitar medidas que van na liña de amortecer o impacto da crise. E non é a primeira vez. Xa vimos como en ocasións anteriores se priorizou o desgaste político do Goberno por riba do benestar da cidadanía. Saben do que si se queixan os pontevedreses e as pontevedresas? Do ridículo paquete de medidas que presentou a Xunta de Galicia por valor de 150 millóns de euros. Vaya grandísima cantidade. E voulles ler un titular de prensa. Crece a presión sobre a Xunta para que reforce o seu plan de choque ante o impacto económico da guerra en Oriente Próximo. Autónomos e sector primario reclaman máis ambición a Afonso Rueda e denuncian falta de diálogo previo á elaboración das medidas. Isto é o que di a cidadanía que vive na nosa comunidade e na nosa provincia. Mentres comunidades como Euskadi ou Cataluña activan plans ambiciosos por valor de 1.000 millóns de euros ou 400 millóns de euros. Aquí a Xunta tarde, mal e arrastras como sempre. O panorama do PP, polo tanto, un tanto curioso. O PP da provincia de Pontevedra propón ao Goberno do Estado medidas xa aprobadas polo Goberno. O PP nacional, cobarde, non vota a favor das medidas no Congreso. E o PP galego, volvemos a decirlles, tarde, mal e arrastro e escaso estas axudas que están poñendo vostedes en riba da mesa. En conclusión, España ten un goberno que reacciona, que está onde ten que estar, coa xente e coas empresas. Un goberno que moitos cidadáns doutros países da nosa contorna miran con moita envexa. Ben, procedemos á votación desta moción do Grupo Provincial do Partido Popular número 19 para instar ao Goberno de España a que adopte de inmediato medidas extraordinarias para evitar o impacto do incremento de custos enerxéticos que está a producirse nas actividades do sector primario. Votos a favor? Abstencións? Queda aprobada por a maioría de 13 deputados do Partido Popular. Punto número 20. Unha moción do Grupo Provincial Socialista de apoio ao non á guerra do Goberno de España e de defensa do dereito internacional. Ten a palabra voceira socialista Ana Laura Iglesias. Grazas, presidente. Hoxe traemos a este pleno unha moción que vai moito máis alá dunha cuestión ideolóxica ou partidista. Falamos de guerra, falamos de vidas humanas, falamos de decir en que lado da historia queremos estar. O Goberno do Estado presidido por Pedro Sánchez foi claro, non á guerra. E esa non é unha consigna baleira, é unha posición política baseada na defensa do dereito internacional, da paz e da responsabilidade global. Porque a guerra en Irán non é un conflito afastado, xa está tendo consecuencias reais, económicas, sociais e humanitarias. Millóns de persoas vense afectadas as súas vidas e tamén en Europa estamos sufrindo as súas repercusións dende a suba dos prezos ata a inestabilidade internacional. Pero, sobre todo, debemos preguntarnos, aprendemos algo da historia? Hai pouco máis de 2 décadas, no ano 2003, o Partido Popular e nomeadamente o señor Aznar metía a España nunha guerra ilegal con Irak malia o rexeitamento masivo da cidadanía, porque as enquisas eran contundentes. Menos do 6% dos españois querían que España se sumase a aquel conflicto e o entón presidente Aznar era perfectamente consciente delo, pero lle deu igual. Arrastrounos a aquela locura porque, como ben dixo o señor presidente do Goberno, o señor Sánchez, quería sentirse importante, quería que o entón presidente estadounidense lle invitara a apuros e a poñer os pés en riba da mesa. Unha guerra a cambio de ego, a dignidade de todo un país a cambio desa bochornosa e vergonzosa foto.
Aquela decisión foi un erro histórico, un erro que custou vidas e non custou o peor atentado terrorista da historia do noso país, aquel que asquerosamente vostedes intentaron atribuírlle a ETA. E con todo isto, porque é importante que o recordemos, esquecer é o primeiro paso para cometer o mesmo erro. Pero hoxe temos a oportunidade de non repetilo. A posición actual de España baséase en 3 principios fundamentais. Primeiro, a defensa do dereito internacional. Non se pode responder a unha ilegalidade con outra ilegalidade. A guerra preventiva ou unilateral non pode ser a solución. Segundo, a aposta pola diplomacia. Como sinalaron voces con moita experiencia internacional, o camiño debe ser a prudencia, o diálogo e a desescalada. E terceiro, a responsabilidade coas consecuencias, porque cada bomba que cae non só destrúe infraestructuras, senón que destrúe vidas inocentes, destrúe futuro e xera máis violencia. Por iso, esta posición que adopta o Goberno é exercer liderazgo dende a paz, dende a coherencia e dende os valores europeos. España incluso rexeitou colaborar militarmente na ofensiva, negándose a facilitar o uso das bases no noso territorio para esta guerra. Iso é tomar unha decisión valente. Este conflito actual rompeu a legalidade internacional, ten desestabilizado o Oriente Medio, ten atizado conflictos en Irak e no Líbano, pero tamén ten enterrado a Gaza no olvido e na indiferencia. Un desastre absoluto ao que se contribúe co apoio de algúns e con silencio cómplice doutros, porque calar ante unha guerra ilegal non é nin prudencia nin lealdade, é cobardía e é complicidade. Apoiar esta moción é apoiar un principio tan básico como que a guerra non é o camiño. Significa decir alto claro que apostamos pola paz e significa tamén representar o sentir maioritario da cidadanía que históricamente en España sempre dixo non á guerra. Porque nós non nos enganemos, cada paso, cada guerra é un paso atrás como sociedade. Cada bomba que cae non resolve conflitos, multiplícaos. Cada intervención militar abre feridas que duran décadas. Por iso, a posición do Goberno non é só acertada, é responsable. Así que, posiciónense con claridade. Van a estar a favor da legalidade internacional e da paz ou, polo contrario, van a estar a favor desta guerra ilegal? Ten a palabra deputada Bloque Nacionalista Galego, María Manuela Rodríguez Pumar. Bon día. Certamente, a escalada militarista e belicista que se está a producir a nivel internacional está a situar o mundo nun escenario de crecente inestabilidade e risco, con consecuencias imprevisibles para a paz, a seguridade global e as condicións de vida das maiorías sociais. Os conflitos armados en curso singularmente no Oriente Medio provocados polos Estados Unidos e Israel evidencian unha dinámica baseada na confrontación, na vulneración do dereito internacional e no desprezo polos mecanismos de resolución pacífica das controversias. A utilización da forza militar como instrumento de política internacional está a consolidar como unha práctica habitual das grandes potencias, abrindo unha espiral de violencia que afecta directamente á poboación civil e que compromete calquera posibilidade de solución negociada. Esta lógica da guerra permanente responde a intereses xeopolíticos e económicos vinculados ao control de recursos estratégicos e ao afán de dominación global do imperialismo e supón unha grave ameaza para a soberanía dos povos e para o respecto ao dereito internacional. Neste contexto, resulta especialmente preocupante a aposta crecente polo incremento do gasto militar, a intensificación da carreira armamentista e a normalización de discursos e políticas e prácticas que contribúen á militarización da sociedade. A paz non se construe a través da exhibición de forza nin de acumulación de armamento, senón mediante políticas activas de cooperación, solidariedade internacional, xustiza social e respecto aos dereitos humanos e á soberanía dos povos. Así as cousas, presentan vostedes unha moción que, máis que entonar o non á guerra, semella un cántico ao Goberno de España. Resulta algo frívolo comprobar como no texto o marco da guerra desdibúxase e pasa a ser como unha percha para ensalzar a Pedro Sánchez e o seu goberno. De 7 parágrafos, 5 son para recoñecer o seu suposto bo facer atribuíndolle valentía, orgullo, coherencia
vai ser que non, porque máis alá a consigna falla a coherencia dos feitos, porque o non a guerra non é coherente co incremento desmesurado do gasto militar, nin con continuar na OTAN, nin con manter as bases militares americanas no noso territorio, nin con facer apoloxía do militarismo, como se pretende facer, por exemplo, en Vigo o próximo 30 de maio. Faltalle a coherencia política a ese goberno español que se postula como defensor da paz e da orde internacional, que trata de aproncarse dun non a guerra, como se acabaran de acuñalo agora, pero que ao mesmo tempo envía un buque de guerra desde Ferrol ás aguas do Mediterráneo Oriental para participar nunha operación militar ao lado da OTAN, ou mentras pon infraestructuras e equipamentos militares ao servicio das potencias agresoras. E compre falar do papel das bases militares da OTAN e dos Estados Unidos no Estado español, porque nos sitúan o Estado español como un territorio dentro das dinámicas de confrontación internacional. A súa presenza implica unha clara perda de soberanía e aumenta o risco de que o Estado español se vese involucrado en conflitos alleos á súa vontade, converténdose nun factor de inseguridade nun contexto crecente de tensión global. Tampouco podemos ser alleas a unha dinámica global que ten repercusións sociais, económicas e políticas tamén no noso país. É preciso denunciar a utilización de recursos públicos para fin vinculados á promoción do militarismo, ao tempo que existen necesidades sociais urxentes que requiren de investimento e atención prioritaria. Galiza ten unha longa tradición de compromiso coa paz, coa defensa do multilateralismo e coa resolución pacífica dos conflictos. Este compromiso debe traducirse nunha posición clara fronte á actual deriva militarista e na defensa dun modelo de relacións internacionais baseadas no diálogo e na negociación. Diante desta situación é preciso reafirmar o compromiso institucional tamén desta institución coa paz, rexeitar a escalada bélica e apostar decididamente por políticas que contribúan á desmilitarización, á cooperación entre povos e á construción dun mundo máis xusto. E cobra especial relevancia o apoio ás mobilizacións sociais en favor da paz e contra o militarismo como expresión do compromiso da cidadanía cun modelo alternativo baseado na convivencia, na xustiza e na solidariedade. En conclusión, con este debate de tanto calado non pode despacharse unha moción simplemente con acordar darlle apoio ao goberno español e rexeitar a guerra en Irán. E por iso, dende o BNG, propoñemos unha emenda de engádega a esa proposta do PSOE que recolle moitas outras medidas que, en todo caso, agora non dá tempo a debullar, que están entregadas e que, bueno, pues descoñecemos cal é o parecer dos propoñentes para aceptala ou non, e verémolo nas seguintes intervencións. Gracias. Ben, ten a palabra por parte do Grupo Provincial do Partido Popular, Jorge Cubela. Sí, a verdade é que un mes de guerra en Irán, José María Aznar ainda non dimitiu. Eu quero felicitar a intervención de María Manuela, porque é coherente co seu espírito, co espírito da súa formación política. Estamos todos en contra da guerra e do respeto á legalidade internacional e esta moción do Partido Socialista o único que busca é replicar a Ferraz e o que se debe dicir tamén a toda a poboación é que as guerras marcan posición e nesta moción non se di nada nin de condenas como fai o Partido Popular cos enmenda que non se me respostou se se ia aceptar sobre a condena sen ambaxes ao réxime criminal dos atoliás, dos ayatolás en galego. E, polo tanto, debemos de estar posicionados en ambas cuestións. Dito isto, claro, que poñan a cara do presidente do Goberno de España nos misiles iranianos, pois non sei que me permite calificar. Polo tanto, España xa está digamos que de parte nunha das dúas caras da historia. E, polo tanto, eso o Partido Socialista nesta moción non di nada. Se entende mellor, ademais, ou non a guerra de Sánchez, se lembramos as felicitacións do réxime iraní, de Hamás, que as houbo, non fun eu non pertenzo a Hamás, foron os terroristas de Hamás, porque son terroristas, os talibáns, os hutíes, e, como dicía antes, esa foto estampada que podemos atopar en todos os portais en internet do noso presidente, porque o presidente de España, nos misiles. Aplaudimos a un presidente radicalmente conflictivo coa Unión Europea, coa OTAN,
como se o Partido Socialista non tuvera claro na súa historiografía quen gobernaba cando España se integrou na OTAN, conflitos con América do Sur e do Norte, con Magreb, que disto tampouco non din nada, e en Oriente Medio. E, polo tanto, é bochornoso tamén que pretendan usar o contexto internacional para xustificar que non se aproben os presupostos xerais do Estado. Dixo que non se podían aprobar os orzamentos pola guerra. 3 anos sin eles e, polo tanto, escudándose nun conflito de hai 3 semanas. Vivímoslo no conflito de Ucraína, que leva anos en guerra, aprobando os orzamentos en 2023 e nada máis. E, polo tanto, España, en paz, non o pode executar. Ademais que, hai que dicir, porque tampouco di esta moción e debemos nos adiantarnos, que o goberno de Pedro Sánchez é o que levou a España ao maior gasto militar da súa historia, triplicando a compra de armamento a Estados Unidos e que ten contratos aínda en vigor con Israel. Ademais, ese pacifista, o señor Sánchez, que enviou a Chipre a unha zona de continxencia de guerra a nosa mellor fragata cargada de torpedos xunto con 200 mariños da Armada Española. Tamén a ese demócrata que rexeita votar no Parlamento sucesivamente decretos leis e convalidalos e que tamén non leva ao Parlamento o plan de rearmamento que compromete miles de millóns de euros. O Goberno do Estado aprobou un plan de rearmamento que compromete miles de millóns de euros sin ser votado no Congreso dos Diputados. Por que? Non vai a pasar, como hoxe nesta corporación, que o Partido Socialista se divida na votación do Congreso dos Diputados a ver que fan os proletarras de Bildu, os independentistas de RC, os comunes, Podemos e Sumar. Claro, non vai a ser que lles pase como esos 3 diputados que hoxe votaron a favor do plan extra do goberno do Partido Popular nesta sesión plenaria. E, polo tanto, ese verdadeiro lema do señor Sánchez e do seu PSOE, non a guerra, e non a democracia e non ao Congreso. Mentres tanto, pois, nós seguiremos reclamando que non haxa conflictos armamentísticos, que se respete o dereito internacional, condenar sin ambaxes o réxime criminal dos ayatolás no poder dende o ano 79, condenar especialmente a recente brutal represión perpetrada polo réxime tamén dos ayatolás contra persoas pola súa condición sexual, pola súa condición humana e pola súa condición ideolóxica. E abogamos por unha solución política a longo prazo, para que a sociedade iraní poida vivir en paz e recuperar a súa liberdade, e para que Irán deixe de ser un elemento desestabilizador en Oriente Medio e un perigo para a seguridade mundial. Subliñamos o noso compromiso co fin do sufrimento da poboación civil, coa defensa dos dereitos humanos, do Estado de Dereito, incluindo o dereito internacional. Gracias, presidente. Ben, ten a palabra a voceira socialista Ana Laura Iglesias. Grazas, presidente. Bueno, eu entendo que o BNG lle moleste que teñamos un presidente do goberno responsable, valente, contundente, que foi o primeiro en posicionarse firmemente en contra desta guerra ilegal e que non sei se van a apoiar ou non esta moción, pero vou dicirlo moi claramente. Esta moción di moito e é moi clara, moi simple e creo que está para entendela a todo o mundo. Ou estamos a favor da guerra ou estamos en contra da guerra. Ou amosamos o noso posicionamento en contra da guerra ou amosamos o noso posicionamento a favor da guerra, nada máis. De verdade, señor Cubela, que vostede critique aquí o gasto militar actual do Goberno de España, cando foron vostedes os que reclamaban o aumento ata o 5% do PIB, eu de verdade que non entendo nada. A min cada vez que interveñen do Partido Popular nunca me queda claro se van por un lado ou van por outro, porque en Madrid din unha cousa e aquí din outra. O mismo que fai o señor Feijóo. Fíjense vostedes, esta é a dinámica do Partido Popular. O señor Feijóo, que non sabe absolutamente nada de Irán, aínda así tardou menos de 10 horas en celebrar que Estados Unidos bombardeara Irán. O seu presidente do partido celebrou o inicio dunha guerra nun país que apenas sabe ubicar no mapa. E o fixo, ademais, empregando argumentos expúreos. Os mesmos que empregou o señor Aznar para justificar a guerra de Irak. Porque primeiro falaba de liberdade e despois dixo que o ataque era lexítimo porque Irán persigue a bomba nuclear.
Sonalles de algo as famosas armas de destrucción masiva que había en Irak, porque o director xeral do Organismo Internacional para a Enerxía Atómica, Rafael Grossi, afirmou en múltiples ocasións que non hai probas de que Irán este fabricando unha bomba nuclear. E xa saliu o señor Feijóo dicindo que Irán tiña armas nucleares. En fin, pola contra. En cambio, vou a decir tamén que o señor Feijóo, que non sabe ubicar Huelva no mapa, sí que sabe onde están as armas nucleares iranís. Eu, de verdad, que co señor Feijóo quedo parva. Pero, pola contra, o goberno do Estado sí que foi claro. Non a guerra en Irán. Unha posición firme, coherente e, sobre todo, decente. Unha posición que algún medios, por certo, intentaron vendernos como errada. Chegaron a decirnos que Pedro Sánchez iba a quedarse só e non tardaron en darse conta de que estaban equivocados. O único que se quedou nunha esquina foi o Partido Popular, atrapado na súa propia propaganda. Un caso único en Europa. Porque miren o que di, atendan, o canciller alemán, o señor Merz. Non haberá participación militar alemana na guerra de Irán. Non é a nosa guerra. Outro líder pouco sospeitoso de ser de esquerdas, o señor Macron. Francia non forma parte da guerra contra Irán. Non estamos en combate e non imos involucrarnos nela, igualiño que fixo Feijóo. E, por suposto, as declaracións doutra declaradísima socialista, como é a señora Meloni. Non estamos en guerra e non queremos entrar. E tampouco van deixar a Estados Unidos usar as súas bases. E fronte a esta claridade que atopamos na dereita do noso país, a da intervención. Ten logo o peche. Ten a palabra María Manuela Rodríguez, do Bloque Nacionalista Galego. Desde logo que o BNG é coherente coa súa posición e así o facemos saber sempre que podemos. E agora eu vou dicir que, a ver, na emenda do Partido Popular ningunha soa palabra de condena aos ataques de Trump e Netanyahu. En coherencia coa posición do PP no Estado até agora, con Feijóo á cabeza, que apoiou explícitamente a escalada bélica, por moito que nesta semana quixera confundirnos aí pronunciando unha especie de non a guerra acompañado de outra cousa, pero que aplaudiu os ataques de Estados Unidos e Israel contra Irán e que pretenden facernos creer que está justificada esa guerra para liberar o pobo iraní, as mulleres, os homosexuais, mais, a ver, vense as costuras. A verdadeira razón é roubar o petróleo, controlar a zona, intereses únicamente económicos e xeoestratégicos do imperialismo, novamente, para manter o seu estatus de poder no mundo, que están vendo perigar. A paz non se consigue con bombas, e a liberación dos povos tampouco, senón con respecto á soberanía dos povos, ao respecto á legalidade internacional, a chamada ás vías de diálogo e a multilateralidade. Non é que o BNG non celebre que o goberno español levante agora a bandeira do non á guerra, non se confunda, señora Iglesias, pero reiteramos que esa posición debe manter tamén coherencia completa. A defensa da paz debe ser necesariamente antiimperialista, antimilitarista. Non se pode decir non á guerra e estar armando hasta os dentes, por exemplo, a Ucraína, gastando insentes cantidades de diñeiro que están detraendo de outros menesteres que no Estado e na Galiza precisamos. Porque ese non á guerra non é compatible con seguir incrementando de xeito exponencial o gasto militar, nin é compatible con continuar na OTAN, xa o dixemos antes, nin con manter as bases militares americanas no territorio español, nin con facer apoloxía do militarismo como farán o próximo 30 de maio cos fastos do Día das Forzas Armadas que pretenden celebrar en Vigo, nin con non denunciar, por exemplo, o bloqueo de Estados Unidos a Cuba, que ven a ser un xenocidio de outro calibre, ou con manter posturas mornas ou... Perdón, non, sí, unha agresión, quería decir, non, unha agresión, non quería decir eso. Posturas mornas ou inexistentes para frear a agresión xenocida de Israel na Palestina ou o Líbano ou para recoñecer e defender a soberanía dos povos fronte ás inxerencias. O BNG, claro que condenamos esta agresión como todas outras desde o inicio, non tivemos que esperar a ver se nos posicionábamos mellor ou peor, e desde logo que estamos en contra da guerra desta e de todas, nada máis. Non se manifestaron a respecto
da emenda, non sei que pensa facer o PSOE. Ben, ten a peche de intervención Ana Laura Iglesias. Ben, moitas grazas, presidente. Miren, para finalizar este debate, porque creo que xa está todo moi dito, vou non volver a decir, menos mal que temos como presidente do Goberno a un home con responsabilidade, contundente, valente e defensor do dereito internacional. Porque se hoxe estuvese gobernando o Partido Popular, teñan de seguro toda a cidadanía que estaríamos metidos noutra guerra ilegal como foi a guerra de Irak. Como xa dixen, a nosa proposta é moi clara e moi sinxela para buscar precisamente un acordo unánime deste pleno. Por iso non vamos a aceptar as emendas presentadas ni polo Bloque Nacionalista Galego nin polo Partido Popular, porque non me pode caber na cabeza que se poda estar en contra de, por un lado, comunicar á Presidencia do Goberno de España o noso apoio, o apoio da Deputación de Pontevedra, ao non á guerra, así como defender o multilateralismo, o respeto polo dereito internacional e a Carta das Nacións Unidas. E tampouco pode entender que non se poda estar a favor de aderirse a cantas iniciativas e propostas que cheguen a esta Deputación para rexeitar a guerra en Irán. Precisamente fixemos unha moción cuns acordos moi sinxelos para poder acadar un apoio unánime deste pleno. Únicamente esas dúas cousas, amosar ao Goberno de España, ao Presidente do Goberno, o noso apoio á súa decisión valente do Estado español de non á guerra e de adherirnos como Deputación, como Goberno provincial, como corporación de todas as forzas políticas que compoñen este pleno, a que nos adhiramos a estas iniciativas que poidan surdir tamén da sociedade para rexeitar esta guerra ilegal en Irán. Estes son os dous puntos, os dous acordos que propoñemos a este pleno. E, de verdade, espero que sala daqui un acordo unánime de un non á guerra ilegal en Irán. Procedemos á votación. Non admitidas as enmendas presentadas polo Partido Popular e Bloque Nacionalista Galego. Moción do Grupo Provincial Socialista, punto 20, de apoio ao non á guerra do Goberno de España de defensa do dereito internacional. Votos a favor? Abstencións? Pasamos ao punto número... aprobada polo número de votos dos deputados socialistas. 9. E abstencións do Partido Popular e Bloque Nacionalista Galego. Punto número 21. Moción do Grupo Provincial Socialista sobre a grave situacións dos plans de sostenibilidade turística en destino na provincia de Pontevedra e o risco de perda de máis de 3,5 millóns de euros de fondos europeos. Ten a palabra voceira socialista Ana Laura Iglesias. Grazas, presidente. Os plans de sostenibilidade turística en destino, os PSTDs, representan unha das principais ferramentas impulsadas pola Unión Europea a través dos fondos Next Generation EU para avanzar cara a un modelo turístico máis sostible, innovador e competitivo. No anterior mandato da Deputación de Pontevedra conseguiuse captar máis de 3 millóns de euros de fondos europeos destinados ao desenvolvemento de 2 plans de sostenibilidade turística na nosa provincia. Un para a comarca de Zatabeirós, Terra de Montes e outro para o condado Paradanta. Estes recursos constituían unha oportunidade histórica para impulsar actuacións estratégicas vinculadas a mobilidade sostible, a posta en valor do patrimonio natural e cultural, a digitalización dos destinos e a mellora da competitividade turística no territorio. Por iso, resulta tan preocupante a situación actual, porque o que hoxe sabemos é que a poucos meses de que rematen os prazos de execución, a realidade apunta a unha baixísima capacidade de xestión destes fondos. E iso tradúcese nun risco moi real, ter que devolver unha parte moi significativa dese financiamento europeo. Resulta especialmente preocupante que non exista a día de hoxe unha información pública clara e detallada sobre o estado real de execución destes plans. A transparencia non pode ser opcional cando falamos de millóns de euros de cartos públicos. O pasado 9 de marzo solicitábamos por rexistro que se nos informase do grado de execución destes plans.
Case 20 días despois, seguimos sen ter resposta. E sabemos claramente por que é. Porque sería poñer por escrito que o que decimos nós é verdade, que teñen un nivel de execución baixísimo. E non só digo eu. Nunha das últimas reunións que mantiveron co Ministerio, xa lles advertiron que estaban profundamente preocupados pola baixa execución que presentaba a implementación destes plans por parte da Deputación de Pontevedra. Un auténtico bochorno para co Goberno do Estado. Porque esta situación non só supón unha perda inaceptable de recursos para a provincia, senón que evidencia tamén unha preocupante falta de planificación, capacidade de xestión e vontade política para desenvolver proxectos estratégicos que xa contaban co financiamento garantido grazas ao traballo do anterior Goberno provincial. O 30 de maio remarta o prazo de execución dos plans. 3 anos despois de deixarlles 2 plans en marcha, foron incapaces de executalos. E voulles poñer algún exemplo. Foron incapaces en 3 anos de asinar un convenio co Arzobispado de Santiago para a musealización do mosteiro de Aciveiro. Non sei que lle parecerá isto a deputada e a alcaldesa de Forcarei. Da musealización do mosteiro de Carboeiro, nada de nada. 2 xoias do patrimonio galego, elementos únicos do noso patrimonio que caen no esquecemento con vostedes. Das áreas de descanso dos peregrinos, seguimos sen noticia. Das ferramentas digitais para a interpretación de castros e pesqueiras non deben de saber nin de que lles falo. Dos traballos de renaturalización das ribeiras dos ríos, tampouco sin noticia. E podería seguir así co resto das actuacións que contemplaban cada un dos plans. Pero iso sí, chama poderosísimamente a atención que o plan máis avanzado, por decir algo, sexa o do condado para Danta. Pero iso sí, das poucas accións que se levaron a cabo, a gran maioría foron no concello de Ponteareas, do que, o casualidades da vida, é a alcaldesa a anterior deputada de Turismo. Para Ponteareas sí había interese en que se fixeran cousas, pero para o resto dos concellos que se aguante. Non sei que pensará o deputado e alcalde de Covelo de que a súa compañeira só beneficiase ao seu concello e non ao resto dos concellos da comarca. Se esta situación continúa, o dano será doble. Perderemos investimentos e perderemos credibilidade, porque trasladaremos a imaxe dunha administración incapaz de executar aquilo que xa tiñan financiado. Pero a última novidade xa é de traca, porque, como se deron conta de que non van ser capaces de executar estes plans, o único que se lles ocorreu foi falar con algúns alcaldes e alcaldesas para asinar convenios rapidamente para pasarlle o traballo aos concellos e intentar executar o máximo posible. Valga de exemplo o recente anuncio de convenio co Concello de Lalín para digitalizar as súas infraestructuras turísticas e museísticas por valor de 73.000 euros. En resumo, un convenio a dedo cun concello do PP para facer unha actuación que non estaba contemplada no plan. Ten a palabra por parte do Grupo Partido Popular don Jesús Vázquez Almuña. Moi bons días de novo, señor presidente, señores diputados. A verdade que parece contenta, non, que se perdan fondos europeos. Non é normal, evidentemente, que veñan hoxe aquí con esta moción sabendo, posiblemente o fagan así, para antes de que surxa a herida, a ver se pomos a venda, non? Non lance aínda as campás a bo, porque estes plans de sustentabilidade turística se están a executar gracias ao traballo riguroso e profesional deste Goberno, que foi quen de reformular e sacar adiante obras a partir dun documento tan inmaduro como carente de sentido e planificación. Para que se faga unha idea, xa que queremos falar de Carboeiro, se fala de Carboeiro fundamentalmente porque parece ser que a alcaldesa é do Partido Socialista, non queren falar de outras cousas. E, como digo, se pensaban executar en Carboeiro, se algunha vez tiveron a intención de facelo, simplemente foi unha ocurrencia, se dá que querían digitalizar o mosteiro de Carboeiro por uns 300.000 euros,
pero non repararon, non quixeron ter en conta que non había acometida eléctrica. Pero non había acometida eléctrica en metros e en metros. Non se trata de unha conexión ao edificio, sino que non había que crear unha nova liña eléctrica para chegar hasta ali. Non había condicións técnicas para soportar a instalación que se quería facer. E ainda así a actuación meteuse no plan. Que fixo este goberno no tempo que leva traballando? Pois redactouse o proxecto, tentouse buscar solución, falouse co Concello, algo moi importante, falar cos concellos, valorouse fórmulas de cooperación ao 50% e mantiveuse a actuación viva hasta finais do 2025, o último mes do ano, que non hubo ninguna posibilidad porque o mosteiro a día de hoxe sigue sin conexión eléctrica, sigue sin acometida e que a actuación a día de hoxe é imposible de realizar. O que ocorre é que non só teñen a idea de que a boa xestión dunhos fondos consiste en gastar todo, non importa en que, senón miren o que pasa na súa sede de Ferraz. E iso é falso. A boa xestión implica investir ben, investir en prazo, investir con garantías, investir en actuacións executables, non en fantasías inviables. Porque, queridos compañeros socialistas, gastar mal tamén leva a devolver fondos. Non SOE saben tamén ben. Non SOE de Vigo, con devolucións millonarias por non executar en plazo proxectos financiados cos Next Generation. Fai pouco salían en prensa os últimos. Non SOE de Pontevedra, máis do mismo co paseo de gafos ou edificios centrais do museo. E tamén en Vilagarcía, como citaron en algunha ocasión durante o día de hoxe, co plan extra, non? Polo que na bancada socialista non están para dar leccións de nada, pero moito menos de boa xestión. Aínda así, por respeto á veciñanza, imos a detallar os avances que ten dado este goberno para sacar adiante estes dous plans de sustentabilidade turística no condado Paralanda e no Deza, Tabeirós e Terra de Montes. Fixemos unha revisión completa dos dous plans, analizando actuación por actuación en contacto cos concellos e cunha análise técnica económica rigurosa. Analizamos máis de 70 propostas, 40 no Condado e 32 no Deza Tabeirós. Reformulamos múltiples actuacións e incorporamos novas subactuacións e desbotamos as inviables, porque non sei se a portavoz que foi diputada de Turismo sabe que do que estamos a falar son por áreas, non por concellos. E, ademais, estamos tramitando a ampliación do plazo de execución para poder executar todos os proxectos a tempo. Non se trata dun problema de falta de xestión deste goberno, sino dun problema de mal plantexamento inicial. Nacen no momento en que se formularon os plans, no ano 21, baixo o goberno anterior, con actuacións que sobre o papel podían quedar moi ben, pero que despois, ao entrar en a súa execución real, demostraron non ter o nivel mínimo de madurez técnica administrativa e territorial que un programa Next Generation exige. Moitas actuacións se meteron no plan sen proxecto técnico previo, sen cálculo real de costes, sen análisis de permisos sectoriais, sen comprobación de disponibilidade dos espazos, nin unha interlocución real cos concellos. Isto é un tema tamén moi importante que falar cos concellos. E parece ser que a anterior corporación, esa línea, polo menos no que estamos a falar hoxe dos fondos de turismo, non o teñían claro. E nós si o facemos e o vamos a seguir facendo. Moitas gracias. Moitas gracias. Ten a palabra voceira socialista Ana Laura Iglesias. Grazas, presidente. Mire, señora Almuiña, eu de contenta nada, para nada de contenta de que se perdan estes fondos europeos. Sabe por qué? Porque fun eu, como deputada de Turismo, a que foi que de conseguir estes fondos europeos. Fun eu a que conseguiu estes máis de 3 millóns de euros de orzamentos europeos. Eu mesma. Eu e a equipa que había en Turismo Rías Baixas. Así que de contenta de que pola súa mala xestión, súa e da anterior deputada de Turismo, se poidan perder estes fondos europeos, de contenta nada. Por iso presentamos esta moción, porque estamos profundamente preocupados. Miren, fala vostede tamén, hai que ter valor de falar de que os plans eran carentes de sentido. Pois mire, eu non sei se non lle informaron ben ou non se quiso enterar, pero de ocurrencia non hubo absolutamente nada, ningunha, porque saben que o que fixemos naquel momento para presentar estes plans? Fixemos reunións
con todos os alcaldes e as alcaldesas de cada un dos concellos destas dúas comarcas, con todos e cada un deles. E foron precisamente estes resedores os que plantexaron os proxectos que querían que se incluíran nestes plans. Fíxese vostede se estaban consensuadas estes proxectos e estas actividades. O que pasa que agora pretenden botarlle a culpa a que os proxectos non estaban maduros ou non se sabía moi ben de que, de tildalos de ocurrencias, cando precisamente foron consensuados cos alcaldes e as alcaldesas e moitos dos proxectos foron planteados por eles mismos. Mira, falaba vostede de unha sola das actuacións, da que ten que ver co Mosteiro de Carboeiro. Eu relatelle numerosas, e podería relatarlle todavía máis, de actuacións que vostedes non executaron, pero que non moveron ningún solo papel, non contrataron nada, non licitaron absolutamente nada. Pero miren, nós claro que sabíamos que non había cometida eléctrica no Mosteiro de Carboeiro, como non o íbamos a saber? Si fomos ali moitísimas veces co anterior alcalde para mirar este proxecto de musalización. Saben cual era a diferencia? Que nós, dende a Deputación de Pontevedra, tiñamos un proxecto para levar esa cometida eléctrica ao Mosteiro de Carboeiro, financiada con diñeiro da Deputación de Pontevedra. Saben o que fixeron vostedes cando chegaron a este goberno? Paralizala. É que non quixeron facer ese proxecto. Non fixeron ese proxecto da cometida eléctrica e, polo tanto, non se pode acometer a musealización do Mosteiro de Carboeiro. Miren, vostede está falando de áreas, claro que falamos de áreas, falamos de actuacións que están dentro de eixos, e que a mí non mo ten que explicar porque fun eu a que elaborou eses plans e a que os presentou. Pero que resulta é que vostedes están cambiando todas estas actuacións a cambio de... Ten último turno de intervención, deputado Jesús Vázquez Almuña. Señor presidente, hoxe xa sabemos quen é responsable do fracaso dos fondos europeos na Diputación de Pontevedra. Gracias. Sabía que a moción tiña algún interés, non? Pero o interés está claro que é quitarse o morto de encima ou se é a responsable. Pero hai máis cousas que curioso do que acaba de comentar. O sea que consiguen fondos para un proxecto no Mosteiro e en vez de por os medios para que se pudiera facer, facían outro convenio á Diputación para levar a enerxía eléctrica a ese... É curioso. E por que non se meteu dentro do proxecto? É moi curioso. Sí, moi curioso. Non teño nin idea. Evidentemente, vostedes si ten idea, por eso está onde está, e por eso vai a facer fracasar unha parte importante dos fondos que, como dice, conseguiu vostede, pero os fondos son de todos os cidadáns europeos que se diseñaron para chegar aquí. Por certo, sí que podía falar vostede co Ministerio de Facenda porque va a haber dous tipos de categoría na finalización dos fondos. Hai uns que dependen da Xunta de Galicia, que tamén son os fondos europeos de PSDT de Turismo, que sí amplían o plazo, pero os que dependen do Ministerio de Facenda non amplían o plazo. Pois eu creo que, xa que ten tan hilo directo con Madrid, podían intentar que se fixeran tamén estes 3 meses. Pero que hai de todo, hai actuacións que non responden á realidade dos concellos de forma actual, ou non todos os concellos tiñan actuacións no plan inicial e se foron modificando. Decía vostede que a alcaldesa de Ponteareas, anterior diputada de Turismo, conseguiu que se avanzara máis, pero ten en conta que, a verdade, tuvieron que facelo moi ben, porque non estaba ela de alcaldesa cando a Diputación diseñou eses fondos. Se adaptou e saliu adiante. En outros era imposible, porque era imposible por infraestructura chegar a facelo, ou porque tiñan un número moi importante de sectoriais que non conseguiron, ou porque ao final, como digo, eran fondos buscados desde un despacho e non era a realidade que queríamos facer. Pero creo que hoxe o máis importante que descubrimos é quen é o responsable, quen é a responsable,
e vamos a seguir traballando, como decía ao principio, tratando de dar un impulso a todos aqueles proxectos que todavía están en marcha e, sí, firmando convenios con concellos para aproveitar todos os cartos que con bo fin vamos a sacar adelante. Moitas gracias. Ben, ten pecha a intervención nesta moción Ana Laura Iglesias. Grazas, presidente. Miren, señor Almuña, miren se os plans estaban ben feitos e ben elaborados, que acadaron a puntuación e foron subvencionados polo Ministerio. Fíxese vostede se estaban ben planteados. Se non houvesen estado ben planteados, como di vostede, serían rexeitados e non acadarían a subvención, non lle parece? Digo eu, entonces non diga que aquí a culpa é da anterior deputada que conseguiu os cartos, conseguiu a financiación e conseguiu os fondos europeos. Se estes fondos se van a perder e a baixa execución destes plans, que xa lle digo que non o digo eu, dixeron yo a vostede dende o Ministerio que estaban moi preocupados da baixa execucións dos PSTDs da Deputación de Pontevedra. Miren, fala agora de que a ver se temos man co Goberno para ampliar o plazo de execución. É que o plazo de execución destes plans xa foi ampliado. Xa foi ampliado. Tiñan que ter rematado o ano pasado e xa foi ampliado. É que parece que de verdad que non se enteran de nada. E menos mal que vostede, o deputado agora de Turismo, mire, cambiaron os proxectos, como vostede está dicindo aquí, porque eran incapaces de leválos a cabo pola súa incapacidade, non porque estuvesen mal propostos, porque se estuvesen mal diseñados non serían subvencionables. É así de fácil e de claro, así de claro e de fácil. Se non estuveran ben propostos, non serían subvencionarios. O problema é que vostedes non teñen capacidade de execución. E ainda cambiando eses plans a proxectos seus, inda así son incapaces de executalos, porque na última reunión, lle repito, o Ministerio lles dixo que estaban moi preocupados pola baixa execucións da Deputación de Pontevedra. Pero mire, vou decir máis, porque é aberto a todo o mundo, só hai que ir ás plataformas de contratación. No ano 2014 non moveron un papel dos contratos dos PSTDs. E está claro e meridiano. Turno de intervención. Eu falar de proxectos maduros. Non. Está o debate pechado, pero a ver, Mosquera, hai que marchar ou... Bueno, vamos a ver. Oye, non me caracterizo por intervir moito nos plenos, non? Eu nesto dos proxectos maduros do PSTD, pois que queredes que vos diga? E poñen como exemplo o Mosteiro de Carboeiro. Mosteiro de Carboeiro, imagínense que é esta Diputación, donde no PSTD vai a instalación musealización, é dicir, tecnoloxía que hai que enchufar a algo. Hai que traer a luz ao mosteiro e, teóricamente, había un proxecto da Diputación a través dunha estrada provincial de meter a acometida eléctrica, onde pagaba o 100% a Diputación, ou iso era intención, cando o 67% correspondía a algo que é competencia municipal, ou que noutros concellos supón un 30% da aportación. Aí, na reunión que tiven ca alcaldesa, tan pronto foi nomeada, pois lle propuxen un convenio 50-50, que nin tan mal. Dixo que iba a mirar a ver se atopaba os fondos. E, ao mesmo tempo, eu lle brindei a posibilidade con máis provincia e outros. E non conforme a iso, hasta me escribiu unha carta para decirme se eu interfería co presidente da Xunta para conseguir esos fondos. E a Xunta, creo recordar, que hasta lle deu fondos
para unha parte desa obra. Pero non conforme con eso, imagínense o maduro que estaba o proxecto que, se esta Diputación, traían a luz hasta aquí a entrada, pero é que no interior non había ningún proxecto de instalación eléctrica. A que se enchufaban? O aire. O aire. Así que, madurísimo. É dicir, solicitan unha axuda para a musealización do Museo de Carboeiro, a luz ainda non chegou ao Museo do Carboeiro e no interior nin proxecto nin que ne viu. Así que, xa digo, por suposto que todo aparenta que a mellora da estrada EP podía ser incluída no PST, no Plan de Sostenibilidade, toda vez que neste Concello estamos executando a Diputación unha senda peonil na carretera que vai de Bandeira a Piñeiro con cargo ao Plan de Sostenibilidade. Ben, procedemos á votación. Votos a favor da moción do Grupo Provincial Socialista sobre a grave situación dos planes de sostenibilidade turística en destino na provincia de Pontevedra, o risco de perda de máis de 3,5 millóns de euros de fondos europeos. Votos a favor. Abstencións. En contra. Queda rexeitada por unha maioría de 13 votos do Partido Popular. Moción do Grupo Provincial do Bloque Nacionalista Galego polo rexeitamento da instalación dos parques eólicos na Serra da Groba, das súas liñas de evacuación e da afectación aos concellos de Oia, Baiona e Gondomar. Ten a palabra a deputada do BNG, María Manuela Rodríguez Pumar. Bon día de novo. A Serra da Groba constitúe un dos espazos montañosos atlánticos de maior valor ecolóxico, paisaxístico e cultural do sur de Galicia. Situada entre as grandes áreas paisaxísticas das Rías Baixas e a costa sur baixo Miño, esta serra perilitoral acolle biodiversidade única, hábitats de interese comunitario, patrimonio arqueolóxico excepcional e un modelo de aproveitamento multifuncional do monte que compatibiliza actividades forestais, gandeiras, apícolas e turísticas. Porén, a Xunta de Galiza ven de someter a información pública, mediante un acordo en xaneiro deste ano, as solicitudes de autorización administrativa para 4 novos proxectos eólicos promovidos polas empresas Savannah Power Solar 21-22 e Arena Power Solar 9. Todas elas con sede en Sevilla. Estes proxectos que contemplan a instalación no Concello de Oia de 4 aeroxeneradores dunha altura de 105 metros e aspas de 149,10 de diámetro e unha potencia de 4,99 megavatios cada un e 2 circuitos de 10 kilómetros de liña de evacuación soterrada até a subestación que Unión Fenosa Distribución ten en Borreiros, Gondomar. Isto todo supón un novo intento de atentar contra este espazo de alto valor natural. Esta tramitación prodúcese apenas 2 anos despois de que a propia Consellería de Medio Ambiente e Transición Ecolóxica emitise declaracións de impacto ambiental desfavoráveis para proxectos sustantivamente análogos na mesma zona, fundamentadas en impactos críticos e irreversibles sobre a paisaxe, a biodiversidade e o patrimonio cultural. A reiteración de iniciativas similares, agora fragmentadas artificialmente en proxectos individuais para eludir controis ambientais máis exixentes, evidencia unha práctica administrativa cuestionável que vulnera o principio de precaución e a normativa de avaliación ambiental da que nos temos dotado. Os argumentos que justifican a oposición a estes proxectos son contundentes e están amplamente documentados. Supón un impacto ambiental crítico. O estudo de impacto ambiental recoñece afeccións significativas a cursos fluviais, a hábitats de interese comunitario, a especies protegidas de paxaros e plantas, a perda de vegetación, a fragmentación de hábitats e o risco de colisións das aves con impactos nos muiños. Constitúe, ademais, unha agresión ao patrimonio natural. A zona de instalación dos muiños afectaría a zonas como a contorna das obreiras do Faro, zona declarada espacio privado de interese natural, incluída no catálogo de árbores señeiras da Galiza, e que suporía unha vulneración dos principios de prevención, precaución e non regresión ambiental pola afección a súa zona de expansión natural desa sobreira.
É, ademais, unha ameaza ao patrimonio cultural, porque a zona acolle bens catalogados como os petroglifos da Cerradiña ou o Reo de Urgal, ademais de estar próxima ao camiño portugués da costa, e a propia Lei de Patrimonio Cultural da Galiza exixe a protección destes espazos incompatíveis coa instalación de infraestructuras industriais de grande impacto visual e acústico. Ademais, produciría un prexuicio económico grave. A Serra da Groba é un espazo con forte vocación turística e agrogandeira. A implantación eólica comprometería actividades económicas sostíveis, afectaría as comunidades de montes de Burgueira, Vila de Suso, Mougás, Belesares, Santa Cristina da Ramallosa e poría en risco as poboacións de cabalo de raza pura galega, garranos, especie en perigo de extinción e elemento clave na prevención de incendios. Ademais, presenta unha falta de planificación territorial e enerxética. Estes proxectos non se enmarcan nunha ordenación territorial previa, nin responden a criterios de eficiencia enerxética, forro ou fomento do autoconsumo. Constitúense como iniciativas especulativas orientadas ao reforzo dun modelo oligopolista de xeración sen beneficio real para as comunidades locais. E, ademais, conlevaría o incumprimento da normativa europea e estatal. A tramitación destes proxectos contradí directivas europeas, ademais, leis de avaliación ambiental sobre a inadmisión de proxectos análogos e a estrategia da Unión Europea sobre a biodiversidade 2030, que últimamente falamos moito desto. No que respecta, ademais, ao Concello de Gondomar, do que eu son da casualidade, ali remata a liña de evacuación, atravesa toda unha parroquia, dúas liñas soterradas de 20.000 voltios, que trasladían 20.000 voltios cada unha, que van a dar ali a unha subestación que xa existe, unha afeccións por afectación da limitación de usos e de mesmo afectación a cruzamento de liñas de conducións de suministracións varias na parroquia. Vai rematando. Deixo para a seguinte intervención o que sería a proposta efectivamente da moción, do acordo. Ben, moitas grazas. Ten a palabra por parte do Grupo Socialista, deputado Carlos Gómez Prado. Moitas gracias, presidente. Bo día a todos e a todas. Hoxe non solamente estamos aquí a debatir un proxecto enerxético, estamos a debatir sobre o modelo de territorio que queremos e o respecto a un dos espacios, como decía a portavoz do BNG, máis valiosos do noso patrimonio natural, que é a Serra da Groba. Non é un lugar calquera, xa que o ecosistema é único, unha paisaxe emblemática do sur de Galicia é un espazo onde conviven, como se decía tamén antes, a biodiversidade, o patrimonio cultural e tamén actividades tradicionais sostibles. É, en definitiva, un exemplo de equilibrio entre a natureza e a vida humana. Namentres os proxectos plantexados supoñen, ademais, unha ruptura grave dese equilibrio. O primeiro que debemos dicir de maneira alta e clara é que non estamos en contra da enerxía eólica. O que si é o que estamos é en contra dunha implantación irresponsable, desordenada e especulativa. Non hai máis que ver o que pasou onte a decisión que tomou a Xunta de Galicia co señor Villares. Por que se propón isto aquí? Porque non responde a unha planificación territorial, non prioriza o interés das comunidades locais e sí que xenera impactos ambientais críticos e irreversibles. Os propios estudios os recoñecen. Falamos de fragmentación de territorio, pérdida de biodiversidade e de riscos directos para as diferentes especies. Pero non é só unha cuestión ambiental, senón que tamén o é unha cuestión de patrimonio. En este espazo tamén, como se decía antes, hai elementos arqueolóxicos e culturais que forman parte da nosa identidade colectiva. A instalación de grandes infraestructuras industriais nesta contorna non é compatible ca súa conservación. Ademais, entendemos que tamén é unha cuestión económica e social debido a que a Serra da Groba sostén actividades de gandería extensiva e tamén apicultura e turismo de natureza. Actividades que fixan poboación, riqueza local e sostibles tamén no tempo. Imos poñer en risco
Isto por un proxecto que non garante beneficios reais para todo o territorio? Porque esa é a outra clave. Estes proxectos non se fan para fortalecer o tecido local, senón para alimentar un modelo enerxético concentrado onde os beneficiarios externalizanse mentras os impactos quedanse aquí. Ademais, hai un feito especialmente preocupante, no que nestes proxectos son prácticamente os que se presentaron fai 2 anos neste caso, cunha variante que prácticamente veñen sendo os mesmos, o que pasa que foron fragmentados para que así podan sortear os controis estrictos en canto a medio ambiente. E isto, ademais de ser cuestionable políticamente, tamén o é dende o punto de vista legal e, como non, dende o punto de vista ético. A transición enerxética debe ser xusta, planificada e respetuosa co territorio. Non se pode facer a costa de destruir aquilo que precisamente queremos protexer. Moitas gracias. Ten a palabra por parte do Grupo Popular o voceiro Jorge Cubela. Grazas, presidente. Temos que ter claro todos, dunha vez, que calquera tramitación administrativa non equivale a que no futuro proxecto en cuestión vai a ser autorizado. De feito, unha tramitación de avaliación ambiental garante que un proxecto que non sexa viable ambientalmente non se poida levar a cabo. Digo yo que no meu concello se tramitaron decenas deles e a maioría decaeron nesta tramitación. Polo tanto, a única certeza absoluta de que un proxecto non se autorizará e construirá se non cumpre con a normativa vixente pasa pola súa tramitación e sometemento a unha avaliación ambiental ordinaria, a máis garantista de todas. E hai que respetar, neste punto, o labor dos técnicos, dos funcionarios, que son os que tramitan os proxectos e emiten os informes. Póñolle, por exemplo, que nesta Diputación emitiuse un informe desfavorable que se refire á afección que ten o proxecto nas estradas provinciais e que afecta aos concellos de Oia, Baiona e Gondomar. Os técnicos da Diputación concluíron no informe que a afección ao longo da estrada era moi ampla e non había espazo disponible na vía para a instalación da liña sen afectar directamente ao dominio público en toda a súa longitude, polo que instaron a buscar un trazado alternativo que minimice as afeccións ao dominio público viario. Polo tanto, outra vez, respeten a labor dos técnicos, como neste caso os da Diputación e tamén os da Xunta de Galicia. O que é unha vergoña é o bloqueo eólico que está a sufrir Galicia, porque digo eu que algún dos parques eólicos que se están tramitando ben pola Xunta ou ben polo Estado valerán. Polo tanto, a necesidade de non depender no eido enerxético de fontes non autóctonas, como o gas natural, faise aínda máis urxente tendo en conta as tensións xeopolíticas e o posible incremento de prezos. Compre, ademais, lembrar que o pasado 1 de agosto a Xustiza Europea avalou a tramitación ambiental de varios proxectos eólicos feita pola Xunta nos últimos anos, aportando, así, seguridade xurídica. Sobre a protección integral da Serra da Groba, temos que ter claro que a Xunta de Galicia vela sempre polo cuidado e a protección medioambiental da nosa terra, porque é unha premisa incuestionable para seguir construindo a Galicia de calidade que queremos. Temos que saber que en Galicia están prohibidos os parques eólicos en Rede Natura dende o ano 2009. Polo tanto, a Xunta de Galicia non puxo en funcionamento ningún novo parque eólico en espazos da Rede Natura dende ese ano. Ningún. Para protexer estes espazos, prohibiuse a construción de novos parques na Lei Eólica de 2009. En 2014, reforzouse esta prohibición no decreto que aproba o Plan Director. Non se poden autorizar novos parques nin en Rede Natura nin fora das áreas de desenvolvemento eólico, as coñecidas como ADES, contempladas no plan sectorial, salvo excepcións reguladas polo que este tipo de proxectos non se poden instalar no 80% do territorio galego. Non critiquen porque o bipartito se autorizara 5 parques en zonas incluídas na Rede Natura: Álave, Monte Maior Norte, Buio, Riobó, Couto San Sebastián e segundo modificado en Mondoñedo. Polo tanto, a Xunta de Galicia, en liña co que marca Europa e atendendo ao acordado na última reunión da Comisión Europea de Medio Ambiente, Clima e Seguridade Alimentaria, celebrada en Madrid, está centrada en elaborar os plans de xestión específicos
para 59 zonas de especial conservación e protección incluídas en Rede Natura. Anunciouse xa que se investirá 1 millón de euros para rematar en 2027 estes plans de xestión e a previsión é ter finalizados este mesmo ano case a metade. Agora mesmo, polo tanto, non hai ningunha ampliación da Rede Natura, tendo en conta, ademais, que Galicia está na media das rexións atlánticas en superficie de Rede Natura, un 12%. Polo tanto, traballar con rigorosidade para protexer Galicia, cumprindo sempre cos obxectivos fixados con respecto a esta rede mediante a transformación dos 59 lugares de importancia comunitaria, coñecidos como LIC, en zonas de especial conservación é unha prioridade. E non vamos ser unha excepción a Europa e tendo en conta a superficie neta incluída en Rede Natura, hai moitas comunidades por debaixo de Galicia. Mais nada, presidente. Moitas grazas. Ten a palabra María Manuela Rodríguez Pumar, deputada do BNG. Ben, como dicía, iba a ler agora as propostas de acordo desta moción. O que propoñemos é que a Deputación manifeste o seu rexeitamento a estes proxectos, instar o Goberno galego a que en aplicación da Lei Ambiental resolva a inadmisión a trámite das solicitudes de autorización administrativa previa de construción e do estudo de impacto ambiental dese conxunto de proxectos eólicos e de infraestructura de evacuación, sustentado en que xa hai precedentes sustancialmente análogos, que inicie de oficio o procedimento para a declaración da Serra da Groba como espazo natural protegido e ou a súa inclusión na Rede Natura, garantindo así a protección integral dos seus valores ecolóxicos, paisaxísticos e culturais, que elabore, en colaboración cos concellos e as comunidades de montes afectadas, un plan de desenvolvemento sostíbel para a Serra da Groba que potencie os usos compatibles coa súa conservación, turismo de natureza, gandaría extensiva, apicultura, recuperación do patrimonio etnográfico e arqueolóxico e o fomento do autoconsumo enerxético comunitario e que traslade tamén estes acordos á Presidencia da Xunta, aos concellos que afectan e aos grupos parlamentarios do Parlamento galego. A mobilización social contra proxectos como este no pasado foi masiva. Máis de 100.000 sinaturas, rexeitamento unánimo dos concellos afectados e un traballo incansable de entidades como Sosagroba, Instituto de Estudos Miñoranos, a ADEGA, demostran a cidadanía que a cidadanía non acepta a depredación do seu patrimonio natural e cultural en nome dunha transición enerxética mal entendida. Mesmo hai 15 días houve unha nova mobilización na Serra da Groba, estáse a realizar unha nova recollida de alegacións, chamamos a continuar a cidadanía a continuar coa presentación de alegacións porque se ampliou o prazo por unha modificación nas días, entón hai plazo de novo até o 4 de maio e instamos tamén a que esta institución presente a súa propia alegación ao respecto neste sentido. E non hai bloqueo eólico, que pasa que hai zonas e zonas. E, ademais, debemos decir que, claro, cando non hai nada parello, porque non se pode comparar o que hai agora, os proxectos que se presentan agora, co plano eólico que o bipartito tiña pensado, que o goberno, que naquele momento a Consellería do BNG tiña pensado, pois que, aparte de todo, eses proxectos iban acompañados de unha proxecto industrial na propia zona tamén para que o beneficio redundara tamén de outro xeito, mais tamén para que a propia produción enerxética poida beneficiar as comunidades nas que se implantan estes parques eólicos, como, por exemplo, está ocurrindo en algún concello deste país grazas ao traballo dos gobernos do BNG neles. E, en todo caso, decir tamén que Galiza xa ten neste momento a produción de renovables que lle correspondería ter para o ano 2030, co cal, digamos, que o traballo tamén o temos bastante adiantado. Producir por producir tampouco é a solución e debe ser todo bastante máis racional. Ten, despois, o último turno de palabra. Algúnha intervención máis por porto do socialista, deputado Carlos Gómez Prado. Gracias, presidente. Señor Cubela, como bo galego voulle contestar a súa pregunta de por que se bloquean sempre. Por que as empresas van por detrás das comunidades de monte sempre a ofrecer diñeiro? Espero que me poda contestar. Esta moción, ademais, non é só unha proposta, non só é un non, senón que ademais é unha proposta de futuro.
Aquí plantéxase defender a Serra da Groba, exixir o cumprimento da normativa ambiental e apostar por un modelo alternativo de desenvolvemento. Un modelo que inclúa a protección afectiva do territorio, impulso do turismo sostible, apoio á gandería extensiva e promoción do autoconsumo enerxético local. Porque, sí, porque hai outra maneira de facer as cousas. Un modelo que pon no centro, sobre todo, as persoas, o territorio e o medio ambiente. Ademais, creemos que non podemos ignorar a realidade social donde, ao longo destes últimos anos, estes proxectos movilizaron a moitísima xente nos concellos da zona donde claramente se rexeitaba implantar o presentado en ditos proxectos. Por tanto, votar a favor desta moción tamén é escoitar a cidadanía. Hoxe temos unha responsabilidade que defender o interese xeral, protexer o noso patrimonio e garantir que a transición enerxética se faga con sentido común, non solamente pensando no diñeiro. Non se trata de elexir entre enerxía e natureza, senón de facer compatible ambas as dúas cousas. Pero ben, ou para ben, perdón. Estes proxectos claramente non o fan. Por todo isto, tamén lles pido a vostedes que voten favorablemente a esta moción. E por moito que o señor Almuiña lle dé a risa, a realidade como evento onte da Xunta co magistrado Villares é de escándalo. Gracias. Non faga mencións a ningún tipo de expresión facial dun deputado que estaba, ni moito menos rindo, estaba ca cabeza escribindo e tomando notas. A ver, non... Estas mensaxes de cara á galería. No, pero o señor Almuiña, como sempre, co seu semblante de rigor e serio, estaba no seu posto, así que non queiran facer invencións. Ten a palabra, pecha o turno, María Manuela. Nada, simplemente insistir na importancia de aprobar esta moción para preservar ese espazo natural, ese espazo que é unha xoia en toda a zona sur e, por tanto, a non atacala novamente con un proxecto. Eu simplemente decir que é fácil, que a Xunta teno na man. A Lei de Avaliación Ambiental di que se poderá resolver a inadmisión do proxecto se sacia admitir, auditar a unha declaración de impacto ambiental desfavorable nun proxecto sustantivamente análogo ao presentado. É tan simple como iso. Non fai falta analizar máis. Mais, analizando, se ven todas as consecuencias que se expuñan na parte expositiva desta moción. E, por tanto, se ve a grave agresión que significa nunha zona tan sensible. Por tanto, pedimos eso, que esta corporación se posicione claramente contraria a esta instalación e a calquera outra que veña detrás para esa mesma zona, e non ten sentido, porque se reincide, ademais se fragmenta para poder esquivar mellor os atrancos legais e chegar a poñer un primeiro muiño e que logo se abra a veda. Bueno, pois o que temos é que facer todos e todas os aquí ese exercicio de responsabilidade e impedir que nin siquiera o primeiro se coloque para que a Serra da Groba siga sendo o que é e, ademais, que traballemos no sentido das enmendas, dos acordos desta moción para que sexa aínda máis fructífera e que siga sendo ese valor ambiental e paisaxístico na zona do Baixo Miño Valmiñor. Grazas. Moitas grazas. Procedemos á votación do punto número 22, que é unha moción do Grupo Provincial do BNG polo rexeitamento da instalación dos parques eólicos na Serra da Groba, das súas liñas de evacuación e da afectación aos concellos de Oia, Baiona e Gondomar. Votos a favor? Abstencións? Votos en contra? Habendo empate, volvemos a votar. Votos a favor da moción? Abstencións?
Votos en contra. Queda rexeitada polo voto de calidade da presidencia. Pasamos ao punto número 24, non habendo asuntos fora do día, que é dar conta do informe de intervención do período medio de pago a provedores correspondente ao mes de febreiro de 2026. Dar conta das resolucións presidenciais, o punto número 25, e, por último, rogos e preguntas. Non sei se hai. Si, empezamos polo Grupo Socialista, deputado Gregorio Luís Agís Gómez. Sí, un rogo, presidente. En referencia á Estrada Provincial EP 002 de Marco Tomeza, as actuacións séguense rematar, en mal estado da vía continúa a xerar queixas na veciñanza. En outubro do 25 denunciaron públicamente nos medios de comunicación as molestias, os problemas de seguridade que genera tanto para a veciñanza como para os veciños da zona, como para tráfico rodado. Por iso O concepto de rogo xa vos lo teño. rogamos que o Goberno da Diputación adopte medidas de inmediato a garantir a seguridade viaria e para rematar dunha vez por todas a estrada EP 002 no Marco Tomeza. Ten agora Bloque Nacionalista Galego. María. Sí. Perdón. Tá? Quería reiterar dous rogos que xa fixen no seu momento, que se refiren a dúas estradas da Deputación no Concello de Gondomar. Unha é na EP 2302, que é o remate dunhas beirarrúas, que eu xa sei o que me contestaron na vez pasada, pero sigo reiterando que están sin rematar. E simplemente eso, completalas, porque agora mesmo se dá unha situación de risco para os peóns, e tamén no caso da EP 2301, Gondomar Peitieiros, para que se completen as beirarrúas que hai no quilómetro aproximadamente que queda por facer hasta Gondomar. Nada máis. Non habendo máis rogos e preguntas, agradecer a asistencia a este pleno que damos por finalizado. Moitas grazas.